Bos días a todos. Imos dar comezo ao pleno ordinario de marzo de 2026, sendo as 10:30 da mañá. Comezamos co primeiro punto da orde do día, que sería a aprobación das actas das sesións anteriores. Temos varias, non sei se alguén ten algo que manifestar neste punto e se non procedemos á votación das mesmas. Adiante, sí. Co micrófono. É que senón non consta. Gracias. Houve un pleno no que non estiven. Supoño que terán constancia deso, non? Vale, gracias. Pero entendo que no pleno que non estiveches te abstés. Vale. Cal era? Porque entón temos que facer as votacións separadas, verdad? Foi no de 4 de febreiro, pode ser. Sí, 4 de febreiro. Sí, foi o Sí, 4 de febreiro. vale. Pois comezamos coa votación da acta do pleno ordinario de xaneiro. Votos a favor? Perdón, eu tamén vou me abster porque tamén faltei nalgúna sesión. Vale, xa os votamos por separado. Votos a favor das actas do pleno ordinario de xaneiro? Unanimidade. Votos a favor das actas do pleno extraordinario do 4 de febreiro? Abstencións? Abstención de Rebeca tamén. Dúas abstencións, polo tanto, ningún voto en contra, evidentemente. Logo, votos a favor das actas do pleno extraordinario do 6 de febreiro? A favor, e ningún en contra. E queda as actas do pleno extraordinario do 3 de marzo. Votos a favor e abstencións, e en contra ningún. Ben, listo entón este primeiro punto, pasamos ao segundo, sería a dación de conta das resolucións da alcaldía dende o último pleno. Informa, secretaria. Dase conta das resolucións da alcaldía dende o número 55 de 2026 ata o número 217. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, sería o expediente 338/2026, a dación de conta do informe sobre resolucións contrarias aos reparos e omisións de fiscalización efectuados durante o exercicio 2025. Informa. Sí, bueno, dase conta tanto deste informe como no seguinte do informe de control resumo do control interno do exercicio 2025. Ben, quenda de intervención ou continuamos o seguinte punto? Continuamos, polo tanto. Pois, cuarto punto da orde do día, o expediente 344/2026, sería a dación de conta do informe do resumo anual sobre o control interno. Informa, secretaria. Mal, só vos dixen todos xuntos. Dase conta dos dous informes. Vale. Pois, vistos estes, pasamos ao seguinte punto da orde do día. Sí. Pois pasamos entón ao seguinte punto da orde do día, sería quinto, mocións de urxencia, consta polo menos ano anterior. É que non vin a man, perdoa. Sí. Sí, pero encende o micro, porque senón despois non consta nada. Bueno, estamos no cuarto, pero Sí, son relacionados os efectivamente. Os dous puntos, sí. Vou a colocarme ben. Como son os dous puntos relacionados e son diferentes informes da intervención, consideramos que son advertencias técnicas e que non deberían de ignorarse. O que din estes informes é claro, non estamos ante feitos illados, senón ante unha forma de gobernar que presenta deficiencias reiteradas. E esta forma de gobernar ten tres características claras: opacidade, improvisación e unha pizca de desprezo polos controis públicos. Quizáis chegáramos a un total libre albedrío. En relación cos expedientes que hoxe traen ao pleno, compre facer unha reflexión conxunta
sobre o que poñen de manifesto os informes da intervención municipal. Obsérvase unha reiteración sistemática de incidencias, especialmente no relativo á omisión de trámites esenciais e o uso recorrente de expedientes con omisión da función interventora. Moitos deles vinculados a gastos periódicos en licitación e posibles fraccionamentos do obxecto contractual. No expediente de certificación de obra, constátase incumprimentos relevantes nos prazos de execución, na tramitación das prórrogas e na falta de medidas como a imposición de penalidades, ademais de deficiencias no control do procedemento. Na relación de decretos da que se nos dá conta desde o 2026-0055 ata o 2026-0217, apréciase un patrón evidente. Está sustituindo o control político por decisións unilaterais. Pero verdadeiramente o grave non é iso. O grave está nos informes de intervención. Non falamos de política, falamos de legalidade. Neste expediente atopamos algo moi serio, o levantamento dun reparo suspensivo da intervención. Para que se entenda, unha funcionaria con habilitación nacional, a máxima autoridade en control económico do Concello, di que hai cousas que non deben facerse. O alcalde decide que se fagan igualmente. É unha decisión consciente de levantar un control interno, porque o reparo suspensivo existe precisamente para evitar irregularidades na xestión do gasto público. É algo que se considera como normal. Gobernar por decreto pode ser legal, pero facelo de xeito sistemático é gobernar sen transparencia. Non parece razoable que ante situacións reiteradas de atraso se pretenda trasladar unha responsabilidade dun órgano a outro, cando o que se require é coordinación, planificación e respecto aos procedimentos establecidos. A responsabilidade última da organización, da planificación e do funcionamento dos servizos municipais é do señor alcalde. E, polo tanto, corresponde ao goberno municipal asumir esta responsabilidade. A día de hoxe, seguimos sen unhos orzamentos aprobados e iso tamén ten consecuencias directas na xestión. Dificulta a planificación, limita a organización dos servicios e contribúe a que estas disfuncións se perpetúen. Por iso consideramos necesario que se adopten medidas claras para garantir o cumprimento da normativa en materia de contratación, a correcta planificación do personal, dos servicios e o funcionamento coordinado dos órganos de control e xestión. Estas situacións evidencian fallos de organización e dirección política, cuxa responsabilidade corresponde ao alcalde como máximo responsable da xestión municipal, polo que resulta imprescindible revisar os mecanismos de planificación, coordinación e control para garantir o cumprimento da legalidade. Trátase, en definitiva, de mellorar o funcionamento do conxunto da organización, recoñecendo o traballo do persoal e dotando dos medios e da coordinación necesarios para desenvolvelo con garantías. Isto é todo hasta agora. Moitas gracias. Demais intervencións de algún outro grupo político? Nada? Me vai tocar entón xa a min. Moitas gracias, señora Jarbón. Verá, non sei moi ben por onde empezar. Mire, igual debemos comenzar, porque claro, o discurso queda moi grandilocuente. Reparos sempre vai habelos. Pode habelos máis ou menos, pero é inevitable calquer goberno que este aquí que non teña reparos. Un exemplo dun reparo pode ser, por exemplo, pois unha bomba de saneamento de auga que rompe un sábado ou un venres por la tarde, chámase a unha empresa de urxencia que veña a reparar esa bomba e a empresa, pois, evidentemente, pois, terá que pasar unha factura por esa reparación. Esa reparación xa é unha factura que vai haber que facerlle un reparo, terá un reparo, perdón, e habrá que levantar o reparo, porque non se cumpliu a tramitación pois, dun contrato menor, o decreto adxudicando o mesmo, os certificados de estar ao día, etcétera, etcétera, etcétera. En situacións así de emerxencia, obviamente,
o que dio o informe da alcaldía que levanta ese reparo é que ante unha necesidade inminente urxente como pode ser pois, que haya unha bomba que este funcionando nun punto esencial, non se pode demorar varios días e, polo tanto, procedes a súa arranxo. Esa factura sería con reparo. Significa que houvese algunha outra alternativa? Ben, con carácter xeral, dentro do Concello sempre hai que intentar pois, ter un mantemento de bombas, os contratos ao día, etcétera, etcétera. Pero nunca vai haber o 100%, ou polo menos é moi complicado ou imposible casi, acadar que non haxa nunca unha urxencia, unha emerxencia en ningunha parte do Concello en todo o ano que non motive pois, unha reparación de urxencia ou similares. Polo tanto, reparos sempre os vai haber. Outra cuestión é, claro, o senso xeral, é dicir, se os reparos foran aumentando cada ano, significa que cada ano habería, pois, igual, menos mantemento, máis contratacións de última hora, etcétera, etcétera. Este non é o caso. Neste ano, en estes informes, veñen menos reparos que no ano anterior. Polo tanto, vanse reducindo os reparos e, polo tanto, cada vez máis o Concello vai conseguindo executar as súas facturas cos seus contratos menores seguindo o procedimento habitual. Polo tanto, vaise reducindo e, polo tanto, cada vez hai menos contratos, menos facturas ou menos contratacións que se fan con reparo. Co cal, o senso ou a ruta a seguir é que estamos cada vez facendo mellor. Pero tería que ter vostede tamén, bueno, o seu grupo un pouco de memoria, porque cando vostedes estiveron gobernando saben perfectamente o que é gobernar e saben que esta situación dase. E vostedes tamén tiñan un montón de reparos e informes do alcalde que levantaba eses reparos para o seu pagamento. A cuestión é ir baixando esa cantidade, nunca se vai conseguir baixar de todo polo que digo, porque sempre pode haber algunha emerxencia ou algunha cuestión que é moi complicado, pero efectivamente que se vai baixando é síntoma de boa xestión e así se está facendo. Repito, este ano hai menos reparos que no ano anterior. Por exemplo, o que di o propio informe do que vostede fai referencia indica textualmente polo que respecta ao ámbito da contratación administrativa e polo que se refire ás contratacións realizadas mediante procedimento aberto, simplificado ou supersimplificado, tense realizado o informe de fiscalización relativo ás fases A, D e O sen que se teña atopado anomalías significativas neste eido. Recalco, sen que se teñan atopado anomalías significativas neste eido. Continúa o informe. Polo que se refire aos contratos menores, a fiscalización exércese únicamente na fase O, xa que non precisan de informe de fiscalización con carácter previo. Neste eido tense constatado que, con carácter xeral, se ten implantado un procedimento mediante o que se justifica a necesidade de contratación ou non fraccionamento do obxecto contractual e se inclúe, en todo caso, un documento contable de autorización e disposición do gasto. O cal, en xeral, vaise cumplindo. Falaba vostede tamén do persoal, de que esta alcaldía tiña que dotar do persoal adecuado ao departamento correspondente para que puidera facer as súas labores de fiscalización correctas. Chámeme moito a atención, porque se vostede ve este informe de fiscalización, observará, non teño aquí a páxina concreta, pero, bueno, sería o punto 6, praza auxiliar administrativo de servicios sociais, 7º, posto de educadora familiar, 8º, posto de tesourería. Estos son informes de fiscalización a reparos feitos. Reparos feitos á praza de auxiliar administrativo de servicios sociais, ao posto de educadora familiar, ao posto de tesourería. Entón, nos atopamos con que a alcaldía hoxe aquí está levantando un reparo ao pagamento, neste caso, duns soldos de uns postos de traballo dos persoal que vostede estaba falando, cando, en xullo de 2024, esta alcaldía trouxo aquí unha modificación de RPT que permitiría non ter estes reparos agora mesmo encima da mesa. Co cal, estamos agora mesmo levantando 3 reparos que, de haberse aprobado unha modificación de RPT en 2024, xa non teríamos que estar hoxe aprobando. E no pleno votouse en contra en 2024. Bueno, ganou os votos en contra, nós votamos a favor. Polo tanto, fágolle copartícipe ou seu grupo municipal de certas reparos que existen ahora mesmo aquí, porque eu os teño que levantar
porque o Pleno en 2024 non aprobou unha modificación que eu traía para non ter estes reparos neste momento, agora, aquí. E por agora tamén, nada máis, o deixamos para as mocións que temos para despois. Mocións de urxencia, entón, pasamos ao seguinte punto. Segunda quenda, adiante. Moitas gracias por todas as aclaracións. É certo que en algún momento votamos que non, e en algún momento votamos que sí. Pero ir para adiante e para atrás supón xestionar. E facelo ben, a mellor hai que levantar algún reparo, pero eu de todo o que lín en todos estes archivos que nos mandastedes que están dentro de... É curioso, porque hai algunhas que non son quitar unha bomba ou unha urxencia. Hai algunhas partidas presupuestarias que parecen, creo que teñen un calado máis amplio. Entón, é algo que ten apariencia de ser constante, ten apariencia de que é algo normal, ten apariencia de que é un hábito, que igual temos que pensar que hai que cambiar. Que non é fácil, non o dubido. Que nós tamén o fixemos, non o dubido, porque tamén seguramente habería moitas emerxencias. Pero neste caso, o que nos toca é intentar solventar que isto se dé o menos posible. Moitas gracias. Máis quenda de intervención? Nada. Sí, efectivamente, creo que neso estamos de acordo, que se trata de que se dé o menos posible, neso estamos completamente de acordo. Eu penso precisamente, agora que acabou a parte do convenio laboral dos traballadores e o acordo regulador dos funcionarios, que agora o seguinte paso no eido do persoal é precisamente a RPT, que, por exemplo, pois estes reparos que temos hoxe aquí, unha vez podamos traballar na RPT e tela actualizada, estes reparos serían menos. Lóxicamente, sí, hai algunha cuestión e algún reparo que tamén é recurrente, como vostede di, hai que indicalo. Moitos deles, por exemplo, poden ser pois, de contratos que están caducados, o do alumeado público, que falamos aquí en máis dunha ocasión, pois é unha empresa que mantén o alumeado público do Concello de Cabanas, o contrato caducou, estás en vías de renovar, pero mentres non exista un novo contrato perfectamente actualizado, a empresa sigue prestando o servicio, segue cobrando a mesma contía que cando tiña o contrato, pero vai con reparo porque non está o contrato en vigor, efectivamente. Como xa demos conta no anterior pleno, penso que foi de xaneiro, xa temos os pregos por fin, xa está o expediente aberto, está en fase de tramitación, esperamos que pronto, xunto con outros contratos, pois tamén o poidan licitarse, ter un contrato en vigor, e tamén sería un contrato, pois, ou unhas facturas que neste caso non contarían con reparo e, polo tanto, unha nova disminución neste eido. Pero hai máis. Por exemplo, no último punto, antes de que comece toda a listaxe de reparos, indica no terceiro, polo que se refire a subvencións, foron posto de manifesto nesta Secretaría de Intervención 4 expedientes relativos á concesión de subvencións mediante procedimento de concorrencia competitiva, dos que se ten emitido informe no seu inicio, constatando que se compren, en esencia, os requisitos fixados para este tipo de subvencións na lei. Asemade, emitiuse informe con carácter previo ao seu pagamento, analizando polo miúdo as contas xustificativas presentadas, sen que se detectasen anomalías. Por lo tanto, non houve anomalías, ni moito menos. E, ademais, indica tamén, no caso das subvencións nominativas a diversas entidades, isto é, as subvencións que o Concello otorga pois, a diferentes clubes e asociacións do Concello de Cabanas, neste exercicio corrixíronse as deficiencias advertidas por esta funcionaria en anos anteriores, sendo a fiscalización de todos estes expedientes foi de conformidade. Polo tanto, o propio expediente está reflexando que estamos corrixindo deficiencias que viñan de anos anteriores. E, polo tanto, volvo a reforzar a miña tesi de que pouco a pouco pois, estamos avanzando e cada vez temos menos reparos. Sen máis, porque logo vimos ter unha moción, co cal o deixamos, se lles parece, para despois, e pasamos, polo tanto, ao quinto punto da orde do día, que serían as mocións de urxencia. O Grupo Socialista consta polo menos dúas. Comeza, non sei quen expón, a señora Rodríguez, expón vostede. Comeza pola que... Bo día, sí, bo día a todos e a todas. Sí, empezo eu, vou a expoñer a moción do Día Internacional das Mulleres.
Hai que, sí, Ai, a comentar ausencia, sí. a urxencia, pero Sí, perdón, sí, sí. eu se lle parece votamos a favor a urxencia e logo xa ler a Sí, moción, porque sí. creo que debimos estar todos de acordo Sí, perdón, sí. na urxencia. De acordo. Votos a favor da urxencia, unanimidade, por favor, expoña a moción. Moitas grazas. Exposición de motivos. O 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, é unha data de lembranza, reivindicación e compromiso. O día no que a sociedade recoñece o camiño percorrido na defensa da igualdade entre mulleres e homes, pero tamén unha oportunidade para reafirmar o compromiso colectivo coa eliminación de desigualdades que aínda persisten. Os avances conseguidos nas últimas décadas en materia de dereitos e igualdade son froito do esforzo do movemento feminista, do compromiso das institucións democráticas e do traballo de moitas mulleres que, dende distintos ámbitos da vida pública e privada, contribuíron a transformar a nosa sociedade. Porén, estes avances non deben darse nunca por definitivos. A realidade segue amosando a existencia de desigualdades estruturais que afectan as mulleres en ámbitos como o emprego, a conciliación da vida laboral e familiar, o reparto dos coidados, a participación pública ou a persistencia das distintas formas de violencia machista. Ademais, os profundos cambios sociais e tecnolóxicos que estamos a vivir están a modificar tamén os espazos de socialización das novas xeracións. As redes sociales e os entornos digitais convertéronse nun ámbito central na formación de valores, relacións e referentes para nenos, nenas e adolescentes. Xunto as oportunidades que ofrecen, tamén poden producir dinámicas de desigualdade, acoso e violencia que afectan de maneira particular as mulleres e as mozas. A isto súmase a proliferación de discursos que cuestionan ou minimizan a desigualdade entre homes e mulleres e que chegan mesmo a negar a existencia da violencia machista. Estes posicionamientos, amplificados en ocasións por determinados espazos mediáticos e digitais, suponen un risco evidente de retroceso nos avances acadados e dificultan a construción dun consenso social sólido arredor da igualdade. Cabanas, fronte a estas dinámicas, di que resulta imprescindible reafirmar o valor das políticas públicas de igualdade e do compromiso institucional coa defensa dos dereitos das mulleres. A igualdade entre homes e mulleres non é só unha cuestión de justicia social, senón tamén un principio básico das sociedades democráticas e un requisito imprescindible para o seu pleno desenvolvemento. Neste contexto, a educación en igualdade, a coeducación e a promoción de relacións baseadas no respeto e na corresponsabilidade seguen sendo ferramentas fundamentais para avanzar cara a unha sociedade máis xusta. As administracións locais desempeñan un papel esencial neste proceso. Os concellos son un ámbito institucional máis próximo á cidadanía e, por tanto, un espazo privilexiado para impulsar políticas públicas de igualdade, desenvolver accións de sensibilización social e promover iniciativas educativas, culturais e comunitarias que contribúan a previr a violencia machista e a combater os estereotipos de xénero. As mulleres teñen sido, ao longo da historia das nosas vilas e cidades, protagonistas de progreso social, económico e cultural das nosas comunidades. Recoñecer esta contribución, visibilizar as súas trayectorias e garantir a plena participación das mulleres en todos os ámbitos da vida política constitúe tamén unha responsabilidade das institucións democráticas. Por iso, o 8 de marzo representa unha oportunidade para renovar o compromiso dos concellos galegos coa igualdade real entre mulleres e homes, coa defensa dos dereitos das mulleres e con a construción dunha sociedade libre de violencia machista. Temos os seguintes acordos. Primeiro, reafirmar o compromiso do Concello de Cabanas coa igualdade real e efectiva entre mulleres e homes e coa defensa dos dereitos das mulleres, así como da loita contra todas as formas de violencia machista. Segundo, declarar o Concello como espazo comprometido coa tolerancia cero fronte á violencia machista, promovendo un entorno social, laboral e institucional seguro, respetuoso e igualatario con todas as mulleres. Terceiro, impulsar campañas municipais de sensibilización e prevención dirixidas especialmente á infancia e á mocidade que fomenten a igualdade, o respeto e as relacións e a prevención do machismo
do acoso e da violencia de xénero tamén nos espacios digitais. Cuarto, promover programas formativos e educativos en materia de igualdade, prevención da violencia machista e comunicación non sexista, dirixidos a centros educativos, entidades xuvenís, clubes deportivos e tecido asociativo do municipio. Quinto, desenvolver accións culturais, educativas e participativas no marco do 8 de marzo, que contribuían a visibilizar o papel das mulleres na historia e na vida pública do municipio, promovendo referentes femeninos para as novas xeracións. Sexto, recoñecer e poñer en valor a contribución das mulleres á vida social, política, cultural e económica do municipio mediante iniciativas institucionais, actividades divulgativas ou outras accións que favorezcan a súa visibilidade no espazo público. Sétimo, reforzar a colaboración coas asociacións de mulleres, co movemento feminista e co tecido social do municipio para apoiar iniciativas que promovan a igualdade, a prevención da violencia machista e o empoderamento das mulleres. E octavo, integrar de maneira transversal a perspectiva de xénero no consulto das políticas municipais, promovendo a avaliación do impacto das actuacións públicas sobre a igualdade entre mulleres e homes. Moitas grazas. Moitas grazas. Quenda de intervencións, señora González. Sí, bo día a todas e a todos. Bueno, en principio nos estamos plenamente de acordo coa moción. Vamos a votar a favor, lóxicamente, da aprobación da mesma, sobre todo pola necesidade que vemos de ter campañas, de ter información, e de facer unha formación continua en contra das violencias machistas e da defensa dos dereitos das mulleres, dada a inacción deste Concello e desta Concellería en concreto, que non fan absolutamente nada por promover campañas en favor da igualdade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Pérez Sardiña. Sí, polo nosa banda tamén imos apoiar a moción, estamos de acordo. Votamos de menos que o goberno local tomara máis iniciativas relacionadas co Día Internacional da Muller, aparte das que publicou no Facebook, porque se toda a política que hai é esa, realmente é bastante pobre o que temos aquí, pero bueno, é lógico, en comparación aos plenos, tamén que aquí o alcalde sexa o que goberna por todos, pois evidentemente o resultado é o que é. Entón, lamentamos esa situación e en calquera caso sí que apoiamos a moción presentada polo Grupo Socialista, nada máis. Moitas grazas. Dende o Grupo Municipal Popular, nos, de maneira tamén persoal, estamos completamente de acordo coa moción. Eu creo que, lendo punto por punto, todos os puntos da moción, pois non pode estar máis que completamente de acordo con cada un deles, porque ao final o que pide pois é unha cousa que incluso todos desearíamos que hoxe estivera implantado xa e que non tiveramos que estar aquí debatendo ou tendo que reforzar e reampliar este mensaxe, senón que fora unha cousa pois do pasado. Non é así, actualmente pois todavía nos quedan moitas cuestións nas que traballar como sociedade. É certo precisamente que a raíz da maior concienciación da sociedade, pois cada vez un vai se dando conta de pequenas ou non tan pequenas cousas que antes podían pasar desapercibidas, pequenos xestos, accións, frases, que igual antes un nin sequera reparaba neles, porque realmente non tiña esa percepción ou esa visión ou ese prisma para poder facelo. E casualmente ou curiosamente, cando a medida que un vai se concienciando cada vez máis, pois vaise dando conta de pequenas accións, pequenos feitos, pequenas cuestións que pouco a pouco pois, constitúen o día a día e que temos que cambiar. Estou lembrando, por exemplo, agora mesmo, pois, bueno, unha cuestión que saliu na prensa nos últimos días acerca relacionado coa Semana Santa, no cal pois, as mulleres pois, todavía non podían participar, incluso pois, reafirmaron en que todavía non podían participar nesta acción. Non vou dar máis detalles, porque tampouco é para entrar aquí nesto, pero o que pon de manifesto, o que chama a atención é que todavía queda moito que traballar, moito que facer, que é unha cuestión que vai lenta, moito máis lenta do que a nos gustaría,
pero que eso non quita que teñamos que seguir poñendo todo o esforzo e que o que buscamos precisamente pois, é unha sociedade igualitaria con todos os dereitos para todo o mundo. Xa casi parece de perogrullo decirlo, non? Bueno, pouco máis. Pero bueno, eso é así, polo tanto, pois votaremos a favor, estamos completamente de acordo. Non estamos evidentemente tan de acordo coas declaracións vertidas pola señora González e o señor Pérez Sardiña en tanto a inacción do Concello. Non é certo que o Concello este inactivo neste área e non é certo que non faga nada. Unha cuestión é que precisamente a igualdade entre homens e mulleres tense que traballar todos os días do ano en moitos eidos, moitas actividades e moitos ámbitos de actuación, e outra cuestión é cando chega o propio día do 8M, por exemplo, no cal, efectivamente, pois faise algunha acción conmemorativa e de visibilidade dese día. Pero non significa que todo o que faga o Concello sexa precisamente ese día. E citando concretamente a este ano, o Concello de Cabanas, ademais de dúas publicacións, tanto para dar publicidade ás accións que íbamos a hacer, como o propio día da conmemoración, tivemos a lectura dun manifesto institucional na Casa da Cultura do Concello de Cabanas, tivemos a exposición dunha campaña que se promoviu dende o Concello no punto de atención á infancia ás viñas, no cal trabállase coa igualdade entre xéneros xa precisamente nunha idade moi temprana, e deuse conta desta iniciativa e desta campaña despois da lectura do manifesto na Casa da Cultura, e a continuación, despois desta explicación desta campaña, tamén houbo unha obra de teatro que evidentemente versaba sobre esta temática, poñendo de relieve certas situacións, bueno, pois que nunha familia, imos decir, tradicional, que era do que iba a obra de teatro, pois tiñan lugar e intentando facer reflexionar aos espectadores das situacións que se podían dar e que moitas veces podían pasar desapercibidas. Ademais diso, pois tamén tuvo a visibilidade dos puntos do Concello e da Rotonda de Abaixo de cor violeta, que persoalmente é unha iniciativa que parece que chama bastante atención para a xente que igual non se achega a este tipo de actividades ao Concello de Cabanas, que cree que non vai con el este tipo de cuestións e que, sen embargo, atópase con isto e faille, polo menos, lembrar no día no que está. Porque a xente que vai a este tipo de iniciativas moitas veces é a que máis concienciada está, e a que falta e a que non vai é xustamente a que máis teria que ir. Ben, pois en caso de que esta xente non vaia, vaise a acordar de que ese día é o día do 8M. Polo tanto, o Concello fai actividades, a seguirá facendo ese día, seguiránse facendo máis cousas, pero, dende logo, que é unha actividade que se fai todos os anos en pequenas cuestións. E, polo tanto, non me queda outra que rexeitar totalmente iso de que neste Concello non se fai e de que hai unha inacción. Segunda quenda, non sei se o Grupo Socialista ten algo que dicir, se non, señora González, vostede sí. Sí, Adiante. por alusións, máis que nada, porque non está de acordo, acaba de decir que como non está de acordo co que é o manifesto, que dice que no Concello se fai traballo todos os días pola igualdade. Pode decirnos que é o que se fai pola igualdade no Concello todos os días? Porque o traballo pola igualdade require traballo e require actividades e require facelas públicas e require que todas as veciñas e veciños de Cabanas poidan participar en esas actividades. Se vostede entende por unha actividade do Concello iluminar de violeta unha rotonda e o Concello, pois mal vamos, señor alcalde, mal vamos, porque todo o mundo sabe cando é o 8M e cal é a cor, do 8M. O que hai que facerlle chegar a xente é o significado, non hai que facer, non hai vender como que fai vostede unha actividade todo o ano pola igualdade, con unha obra de teatro que probablemente lle veña regalada por unha subvención da Xunta. Eso non é facer igualdade nun concello. Iso non é facer igualdade nun concello. Dígame vostede, onde están as actividades que se facían cos alumnos e as alumnas do colexio, cos alumnos e as alumnas do IES Breamo, que son os que van derivados daqui de Cabanas? Onde están todas esas campañas que se facían e que promoven realmente a igualdade?
non se xustifique con cousas absurdas, por favor. Non se xustifique con cousas absurdas. É moi fácil, porque encender un alumeado e iluminar de morado unha rotonda é o concello darlle un botón, nada máis. Pero a igualdade require traballo todos os días. Moitas grazas. Señor Pérez Sardiña, quere vostede intervir? Dicir que xa quedou en evidencia, que nós non temos nada que explicar. Xa dixemos as cousas moi claras, vostede entendeu o que lle pareceu e doulle a volta o que lle pareceu, pois mire, siga co seu monólogo que está moi contento. Grazas. Ben, pois continuamos entón. Sí, únicamente indicarlle á señora González que eu penso pois, que precisamente vostede sí que lle deu a volta á tortilla o que eu estaba dicindo. Precisamente non iluminar este tipo de cuestións non é o único que facemos, e así o dixen. Vostede preguntaba polas campañas que facíamos cos alumnos e demais. Acabo de citarlle a campaña do punto de atención á infancia ás viñas, na que foi explicada precisamente ese sábado na Casa da Cultura con este manifesto e con esta obra de arte. Falaba vostede dos alumnos de instituto, onde están? Se revisa algunhas redes sociais do Concello, poderá ver algunha campaña que se fixo con eles ou a súa participación. Neste caso, son outras datas distintas porque non é a mesma data, pero, por exemplo, o Día do Orgullo, no Paseo Marítimo, nun punto pois, dunha curva do Paseo Marítimo, pois tense realizado ali unha campaña no último ano e no vindeiro ano, neste ano, pois volveremos a repetir e tamén contaremos con estes alumnos do Instituto. Polo tanto, prégolle que, por favor, revise mellor esta cuestión porque están aí, as campañas estánse sucedendo, non sei se vostede non as ve ou o que ocurre. De acordo? Procedemos á votación da moción, entón, se non hai máis intervencións. Votos a favor da moción? Por unanimidade. Ben, continuamos coa segunda moción que tiña. Se acaso diga o título e logo xa votamos a urxencia. Sí, neste caso la voy a defender o compañeiro Romero. Micrófono. Imos facer un receso dun par de minutos. Continuamos. Adiante, por favor, señor Romero. Ia a dicir vostede o título e procedíamos coa tal. Acórdese do micro. Ahora mesmo. O título da moción é Moción de urxencia do Grupo Municipal PSDG-PSOE para reforzar o control da legalidade na xestión económica municipal. Votamos, se non hai quenda de intervencións, votamos xa a urxencia. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade, por favor, expoña a moción. Exposición de motivos. Da análise da documentación achegada, en particular do informe resumo anual sobre o control interno emitido pola Intervención Municipal no expediente 344-226, resulta a existencia de diversos expedientes de gasto nos que se formularon reparos suspensivos. Estes responden a varios casos. En varios casos, a omisión de trámites esenciais no procedimento, o que evidencia deficiencias na tramitación administrativa. A normativa permite levantar reparos, pero trátase dunha facultade excepcional que debe estar debidamente xustificada e motivada. A súa utilización reiterada pode xerar riscos xurídicos
afectar a seguridade do Concello e comprometer a correcta xestión dos fondos públicos. Así mesmo, poden existir incidencias en materia de contratación pública e de validez dos actos administrativos que deben de ser analizadas con rigor. Á vista de que a documentación que foi achegada ao Pleno non se trata de solicitar máis información, senón de avaliar a situación, reforzar os controis e adoptar medidas correctoras. En definitiva, esta moción busca garantir o cumprimento da legalidade, mellorar a xestión e reforzar a seguridade xurídica do Concello. Acordos. Primeiro, solicitar á Diputación Provincial da Coruña a emisión dun informe xurídico externo sobre os expedientes nos que se levantaron os reparos suspensivos, coa documentación xa disponible para valorar a súa adecuación á normativa, a xustificación do interese público e os posibles riscos xurídicos derivados. Segundo, solicitar a intervención municipal un informe complementario no que se analicen as causas de reiteración dos reparos, as deficiencias detectadas nos procedementos e as medidas necesarias para mellorar o control interno. Terceiro, instar á Alcaldía a adoptar medidas organizativas que garantan o correcto cumprimento dos procedementos, incluindo unha mellora na tramitación do gasto, a coordinación entre servicios municipais e a prevención da omisión de trámites obrigatorios. Cuarto, instar á Alcaldía a que o levantamento de reparos se limite a supostos excepcionais e debidamente xustificados con motivación suficiente en cada expediente. Quinto, acordar a remisión desta documentación ao Consello de Contas de Galicia para o seu coñecemento aos efectos que procedan. Sexto, dar conta ao Pleno con periodicidade trimestral das resolucións adoptadas en contra de reparos e das medidas adoptadas para corrixir estas incidencias. E séptimo, dar traslado do presente acordo ás áreas municipais competentes e á Deputación da Coruña e ao Consello de Contas. Nada máis. Moitas gracias, quenda de intervencións, Grupo BNG. Señor Varela. Sí, simplemente decir que estamos de acordo con toda a exposición que fixo o compañero do Partido Socialista, por lo tanto, imos apoiar esta proposta. Moitas gracias, señor Pérez Sardeña. Sí, estamos de acordo coa proposta tamén do Grupo Socialista. Parece-nos relevante que o Consello de Contas faga unha revisión deses reparos reiterados que se veñen producindo ano tras ano, e do que xa levamos manifestado neste pleno as nosas observacións. Evidentemente non nos imos reiterar. Hai reparos importantes, ao contrario do que digo o alcalde, que seguen reiterándose, seguen repetindo, seguen nos dicindo que vai licitar un servizo, despois non aparece nada no pleno, despois adíase, atrásase, concatenación de, o posible fraccionamento de contratos, posibles cuestións de legalidade que están empeorando con respecto a informes anteriores, e que o alcalde non quere ver, porque o alcalde, como sabemos, ve o que lle interesa, non? Que se lle ven unha sentencia que lle di que non ten que cobrar, entón xa que positivo, que ben, que maravilla, isto pasa todos os días, non? Bueno, aquí igual. Reparos, como se oír a chover. Entón, parecenos correcto e imos adiante con esta moción. Moitas grazas. Miren, nos xa lle adianto que nos imos abster, será así por dos cuestións. O que trata de fondo a moción, que se trata de ter un control, adoptar as medidas organizativas que garantan o correcto cumprimento dos procedementos, incluindo prevención de trámites, este tipo de cuestións, o vemos favorable, evidentemente. Creo que non hai ninguén que fora a estar en contra destas cuestións. Trátase de ter cantos menos reparos posibles, de levar o maior control organizativo, de ter todos os informes, esa parte está fora de dúda.
Pero logo hai outra parte na cal, bueno, permítame a expresión, pero está esta moción completamente pois fora de lugar. Comenzando, por exemplo, pois no quinto punto. Acordar a remisión desta documentación ao Consello de Contas de Galicia para o seu coñecemento e aos efectos que proceden, que coincide tamén co sétimo punto. Dar traslado do presente acordo ás áreas municipais competentes á Deputación Provincial e ao Consello de Contas. Estes informes de reparos xa se remiten todos os anos ao Consello de Contas e ao Ministerio. E como acaba de decir o señor Pérez Sardiña, o Ministerio e o Consello de Contas revisan todos os anos os reparos emitidos, cantos foron, co cal isto xa se está facendo. Co cal non llevamos a... Bueno, podemos remitirlo 2 veces, pero isto é o que se lle remite ao Consello de Contas. E o Consello de Contas avalía o Concello de Cabanas cos seus reparos, os seus contratos, os motivos, as urxencias, as cuantías, e xa o fai. Por lo tanto, se quere vostede que o mandemos unha segunda vez, pois moi ben, pero non van facer máis na segunda que na primeira, non? Logo, no primeiro punto, solicitar a Deputación Provincial da Coruña a emisión dun informe xurídico externo sobre os expedientes nos que se levantaron os reparos suspensivos. Ben, pero a Deputación, o sea, os informes que temos hoxe aquí en día, que é unha labor de intervención, que é a propia intervención a que dá conta neste pleno destes informes, xa os informes conteñen todo o necesario. A Deputación Provincial da Coruña emitirá outro informe, non digo que non, pero pouca diferencia vai haber, porque ao final isto é unha cuestión moi técnica, moi legal, cuns preceptos. A cuestión política podemos traballar en canto se os reparos aumentan, disminúen, se é mellor facer así ou é mellor facer asá. Pero en canto ao informe xurídico, económico, técnico sobre un reparo, eso pouco marxe de maniobra ten, porque ven a lei, aplica a lei, recollese nun informe por un técnico competente e acabouse, non hai moito máis. Co cal, a Deputación, como moito, pois acabaría facendo un informe que auguro sería un copia-pega dos que xa temos en riba da mesa. Segundo, solicitar a intervención municipal, un informe complementario no que se analicen as causas, as deficiencias e as medidas. A intervención municipal xa elabora os informes, xa están aquí en riba da mesa e xa conteñen toda a labor fiscalizadora que a intervención municipal realiza. Podemos solicitarlle outro informe a maiores, pero seguramente sexa moi parecido ou xa conteña o que temos hoxe en riba da mesa. O terceiro, sí, instar a alcaldía a adoptar medidas organizativas que garantan o correcto cumprimento dos procedementos, aí yo compro. Xa o falamos tamén nos anteriores puntos e xa den conta dos traballos que está facendo, en este caso, o Goberno para reducir os reparos suspensivos e os contratos que se fan con reparos, perdón, os levantamentos de reparo e os contratos que se fan con reparos. Dimos conta pois das subvencións que con respecto ao ano pasado do 2025 con respecto ao 2024 melloraron sen ningunha deficiencia, dimos conta de que xa hai menos levantamentos de reparo que en edicións anteriores e nos contratos nos que traballamos para que siga habendo cada vez menos e menos. Estamos de acordo en instar a alcaldía a seguir adoptando as medidas. Xa dixen no punto 3 e 4 deste pleno, precisamente, que estábamos nesto. E instar a alcaldía a que o levantamento de reparos se limite a supostos excepcionais e debidamente xustificados. Cada levantamento de cada reparo xa leva precisamente un informe que o que busca é xustificar debidamente por que se levanta o reparo, por que foi necesario facer esta contratación omitindo algún paso esencial na mesma e, polo tanto, pois xa dase conta de que está xustificado. Pero, bueno, podemos seguir instando a alcaldía para isto. No de dar conta ao pleno con periodicidade trimestral das resolucións adoptadas en contra de reparos e das medidas adoptadas, mira, o informe é un informe anual que fai a intervención e a intervención presenta neste pleno. Non é un informe que se faga trimestralmente. Por lo tanto, o encontro difícil, pero bueno, o podemos solicitar, como ben di vostede. Do séptimo xa falamos. E, polo tanto, non é que estemos na esencia da moción en contra, porque eu creo que todo o mundo podría estar a favor, pero presenta algunhas cuestións bastante curiosas. Por exemplo, dar traslado do presente acordo ás áreas municipais competentes á Deputación Provincial da Coruña e ao Consello de Contas. E a Deputación Provincial, por que lle temos que dar traslado? Nesto non ten... Podemos solicitarlle asistencia, pero aquí nesto hai unha propia área interventora no Concello
realiza os informes, os manda ao Consello de Contas e a Diputación nin voz nin voto ten. O cal, pero bueno, se hai que remitirlo, pois lo remitimos. E por iso a nosa abstencións. Segunda quenda, entendo que desará intervir. Adiante, señor Romero. Bueno, vamos a ver, señor alcalde. Mire, usted está acostumbrado a vendernos que todo lo que usted hace cumple la legalidad, que todo lo que usted hace es completamente correcto, pero nos trae aquí una serie de informes de control que tiene, si no me equivoco, 18 reparos suspensivos. 18 reparos suspensivos, aparte de los otros reparos que no alcanzan ese nivel. En realidad, lo que nosotros vemos es que su política económica no se basa en la planificación, se basa en ir a salto de mata, y que usted pretende que validemos, sin información de ningún tipo, unas cuestiones que para nosotros tienen todos los visos de ser, como mínimo, está rozando la legalidad. Entonces, ¿por qué pedir un informe externo a la Diputación, un informe jurídico? Pues muy fácil. Pues porque no confiamos en la versión que nos da el señor alcalde sobre sus levantamientos de reparos. Cuando un funcionario público le presenta un reparo sobre un expediente, que usted dice muchas veces que es de facturas y demás, pero que yo tengo por aquí anotado, por ejemplo, si no me equivoco, un reparo sobre algunas obras, sobre licitaciones, y si lo encuentro se lo comento. Vamos a ver, tampoco le vamos a hacer perder demasiado tiempo, pero que además son cantidades importantes. Estamos hablando de cantidades de... Bueno, por ponerle un ejemplo, resolución 25.139, 18 del 2 del 25. Aprobación de gastos varios. A saber cuáles son los gastos varios. 30.000 euros, 29.139,12. La explicación del reparo. Bueno, es una explicación genérica que para nada nos convence. Más 31.233,76. Reparo de, o sea, resolución 2025-331 del 11 de abril del 2025. Lo mismo, gastos varios. Al final lo que está haciendo usted es gobernar a golpe de decreto y de levantar reparos. Es decir, los habilitados de este concello le están diciendo que no puede hacerlo así y a usted pues le da igual. Y nos viene a vender aquí que cada vez hay menos reparos, que cada vez hay un funcionamiento mejor, pero nosotros no le compramos esa historia. Y no se la compramos por una cosa, porque usted gobierna sin pedir la opinión de los demás. Gobierna a su libre albedrío y como le parece. Y nosotros pensamos que esa forma de gobernar ni es viable y que además tiene muchas posibilidades de incumplir los requisitos que marca la legalidad. A partir de ahí, ¿por qué remitir este acuerdo al Consejo de Contas? Sé perfectamente que el Consejo de Contas ya valora este tipo de situaciones y que se lo remiten todos los años. Pero nosotros queremos que el Consejo de Contas tenga conocimiento de lo que ha pasado en este pleno, de si se aprueba o no se aprueba esta moción, de las dudas que tenemos los partidos políticos en oposición, de la legalidad de todas estas reparos suspensivos y de los demás, y de la forma de hacer política que está teniendo. Por eso queremos que el Consejo Consultivo, el Consejo de Contas, perdón, tenga conocimiento no solo de los reparos en sí, sino de lo acontecido en este pleno, si se aprueba o no se aprueba la moción, y de las dudas que tenemos sobre la legalidad
de muchas de sus actividades. A partir de ahí, usted tiene que tener en cuenta que cada reparo es una responsabilidad personal del alcalde. Usted ya lo sabe, ¿verdad? Entonces, bueno, usted sabrá lo que está haciendo, evidentemente. Pero a nosotros no nos convence. No nos convence su forma de hacer política. No nos convence que usted salga ahí a decirnos que todo está correcto, que ya se emitieron los informes correspondientes, que todos los informes ya indican toda la solvencia jurídica que se puede tener. Me parece bien, pero nosotros queremos una opinión externa y queremos una opinión de órganos que puedan ser objetivos realmente y no subjetivos, como es el caso. Entonces, bueno, simplemente nosotros defendemos esta postura. Bueno, nos parece poco clara la política económica que está realizando su partido. Usted. Nada más. Máis intervencións? Señor Pesardiño. Eu, cando escoito, non sei se está para quen está falando, pero se se dá conta do que di, se dá conta, porque non sei, eu xa dubido que se dea conta ata que saiba o que está falando realmente. Vostede está negando, pois, unha maior fiscalización destes expedientes? Sí. Sí. Non dé a cabeza que non, que é sí, está negando. Que se vai a abster, pero claro, o seu argumentario non vai nin no camiño da abstención. Coherentemente co seu argumentario, vostede teria que estar votando en contra. O que acaba de expoñer aquí é un voto en contra. Despois, pois postureo, supoño, pois votarán abstención. Ou mandará votar abstención, porque realmente quen decide vostede. En calquera caso, sorpréndenos que esa postura, non? É dicir, bueno, pues, para vostede, por exemplo, a ordenanza de aparcamento da Madalena, pois para vostede estaría todo estupendo e non necesitaría unha segunda revisión, como así foi que se fixo, e polo visto hai serias dúbidas. Non? E o mesmo pasa con estes reparos. A vostede a súa palabra quedou entredito no momento en que unha ordenanza fiscal que é o acto máis habitual, dicir, renovacións, imposición de tributos e todo iso é, pois, está dentro do que é a normalidade e é moi raro que se pare ou que se leva a vía xudicial, que se abran 2 xuizos, iso é absolutamente excepcional. E ven resultando que vostede agora tamén quere, o tema dos reparos, tamén quere dicir que non, que todo está ben. Nos entendemos que, xa os dixemos, se incrementa e hai un reparo específico sobre perigo de fraccionamento, pois, que quere que lle diga? Iso non estaba antes aí, Vostede dixo, reducíronse, non, digolle, ampliáronse, porque ampliáronse os casos. Que hai que investigalo? Pois entendemos que sí, e por iso votamos a favor. Vostede que problema ten para que se investigue? Ainda non nos respondeu. Deu aquí pois, unha serie de excusas que non comprendemos nin son entendibles realmente. A quen lle importa que pois mire, pois despois se todo iso vai tan ben como vostede di, que van facer non sei que van facer un copy-paste, mire vostede que respeto ten por funcionarios da Deputación, funcionarios do persoal do Consello de Contas, ese persoal faz as súas funcións e non crea vostede que fan un copy-paste, fan unha análise da documentación que lles chega e determina unha serie de condicións, de requisitos que deben de ter ese expediente, esa documentación, e se ven algo que non é correcto ou non é acorde á legalidade, evidentemente, pois poñerán de manifesto, como xa se pon aquí tamén na corporación con eses informes de intervención, non? Con esos reparos que existen e que, pois, advirten de ilegalidade, non? Entón, non entendemos esa posición do alcalde do Partido Popular, non a entendemos, e por iso queremos votar a favor desta proposta. Esos son os nosos argumentos. Nada máis.
Moitas gracias. Mire, decían vostedes, o señor Romero, máis concretamente, que non confiaban na versión do alcalde sobre os reparos. Pareceme non ben, pero bueno, comprensible que desconfíen de min. Pero non é que teñan vostedes que confiar ou desconfiar en min. É que vostedes xa teñen aquí a palabra da Departamento de Intervención e xa teñen a remisión do informe ao Consello de Contas e ao Ministerio. E son as súas palabras ao final as que verifican todo o que eu digo. Eu fago o reparo co informe de levantamento está no expediente, por suposto, pero xa o avalían eles. E o que traemos aquí hoxe son os informes de intervención do ano pasado, do completo do ano pasado, onde se analizan aos meus levantamentos, as contratacións e demais. Polo tanto, non é a miña versión, nin a miña palabra. A miña versión e a miña palabra está nos levantamentos de reparo, pero nos informes que están hoxe na miña mesa, que están hoxe na mesa do pleno, non é a miña palabra. Son os informes dos técnicos da área. E estes informes acaban no Consello de Contas, que é o que todos os anos avalía a situación do Concello de Cabanas, as súas facturas e as súas contratacións. Por lo tanto, non é a miña palabra. Pero, bueno, non vou tampouco redundar xa no que dixen na primeira intervención, porque foi máis ou menos o que xa expuximos. Vostede dixo eso, eu por alusión únicamente indicarlle isto, pouco máis. Procedemos á votación. De acordo? Votos a favor? Abstencións? En contra ningún. Queda aprobada a moción. Do Grupo Socialista creo que non había ninguna moción máis, verdad? Do Grupo BNG, señor Presardín, algunha moción? Sí, adiante. Expoñendo a urxencia, o sea, o título para poder votar a urxencia. Señor alcalde, eu teño o meu articulado do ROF, que é motivación de urxencia. Adiante, pois. A primeira moción, pois, trata sobre instar a rectificación do decreto de alcaldía relativo á autorización de ocupación de vía pública a favor dunha compañía de rodaxe cinematográfica. Entendemos a urxencia porque no día de hoxe hai unha ocupación xa de feito do aparcamento da igrexa e nos vindeiros días pois vaise producir. O decreto é concretamente o 2026-220. Bueno, a nosa opinión é que a liquidación que se realizou aí hai que analizar un pouco máis en profundidade. Entendemos que sería aplicable a algún outra ordenanza, tal e como recoñece tamén no Facebook o señor alcalde, que hai que cobrar a ocupación de vía pública. Non entendemos por que despois asina un decreto onde non se fai esa inclusión da ordenanza número 23. Ben. Procedemos á votación. Votos a favor? Por unanimidade, por favor, expoña a moción. Ben. Moción do Grupo Municipal Mixto para instar a ratificación do decreto de alcaldía relativo á autorización de ocupación de vía pública a favor dunha compañía de rodaxe cinematográfica. No decreto de alcaldía 2026-220, ditado no expediente de licencia de ocupación de vía pública a favor dunha compañía cinematográfica, aproba no seu punto cuarto unha liquidación de 80 euros ao abeiro, é o que pon ali, da ordenanza fiscal número 15. Porén, do propio expediente resulta que non estamos só ante a tramitación dunha licenza, senón tamén ante unha ocupación efectiva de terreos de uso público e zonas de estacionamento con motivo dunha rodaxe cinematográfica. Suposto que encaixa na ordenanza fiscal número 23, reguladora da tasa por ocupación da vía pública e terreos de uso público, que inclúe expresamente as actividades de rodaxe cinematográfica. Ao mesmo tempo, a liquidación practicada conforme a ordenanza 15, pois temos aí unha dúbida, evidentemente, pero, bueno, isto podemos aclarar que non hai ningún problema, pero non aparece suficientemente motivada, xa que no decreto se fai referencia a expediente de tramitación de licenza por importe de 20 euros, pero fixas un total de 80 euros que nós non entendemos, non sabemos o que ven, pode ser un erro, non o sabemos, pero que se queremos poñelo de manifesto. Por outra banda, a eventual aplicación da ordenanza número 23 requere determinar previamente a superficie ocupada, que non existe.
nese decreto. E os días de ocupación e os elementos instalados, datos que non constan cuantificados no decreto. Por todo isto, en exercicio das funcións de control e fiscalización da corporación, preséntese a seguinte proposta de acordo. Primeiro, instar a Alcaldía a rectificar o decreto 2026-220 no relativo á liquidación tributaria aprobada no expediente de ocupación de vía pública a favor dunha compañía cinematográfica. Segundo, instar a revisión da liquidación practicada conforme a ordenanza fiscal número 15, motivando debidamente o importe aprobado ou, no seu defecto, adecuando o importe que corresponde a un único expediente, porque entendemos que é un único expediente, non son varios. Terceiro, instar a incorporación ao expediente de informe técnico que determina a superficie ocupada, os días de ocupación e os elementos instalados para os efectos de aplicar correctamente se procede á ordenanza fiscal número 23. Cuarto, instar a Alcaldía a ditar resolución complementaria ou rectificativa na que se determine de forma expresa e motivada a ordenanza ou ordenanzas fiscais aplicables ao suposto. E quinto, dar traslado do presente acordo á Alcaldía, Secretaría de Intervención e Tesourería Municipais. Moitas grazas. Moitas grazas. Quenda de intervencións, señora Rodríguez. Sí, moitas grazas. Bueno, dende o Grupo Socialista entendemos que as ordenanzas e as ordenanzas fiscais están para cumprir. As ordenanzas fiscais son necesarias para un medio de recaudación que ten o Concello de Cabanas e están para cumprir todos, todo o mundo. Por os diferentes motivos, por o tipo de ordenanza que sea, cada un o que lle toque, se é por unha obra, se é por unha ocupación de vía pública, por ocupación de vía pública. Bueno, neste caso, polo que se comenta na moción, hai unha discrepancia no precio, e, bueno, nos, en principio, vamos a estar a favor de que se regule e se rectifique ao decreto, polo que temos agora o tema. Grupo Nacionalista. Sí, moi brevemente, igual, na mesma línea, nós tamén estamos de acordo coa proposta e imos votar favorablemente. Moitas grazas. Mire, nós tamén a favor, evidentemente, as ordenanzas son para aplicar a todo o mundo sen excepcionalidade. Tampouco é unha cuestión aquí esta liquidación, este decreto, pois evidentemente o departamento correspondente practicou este cálculo, practicou esta liquidación, en principio, pois, podería estar ben. Nós votaremos a favor da moción e vamos solicitarlle, mediante unha providencia, pois que, por favor, se revise se efectivamente está ben liquidada e practicada. Pode ser que o estea. Falaba vostede da outra ordenanza en canto a gravacións. É certo, o que pasa que o que solicitaron eles concretamente é a ocupación destes espazos, pero nestes espazos o que van a depositar sobre todo é os vehículos e similares. Polo tanto, a gravación propiamente terá lugar no Pazo de Río, neste caso no Pazo de Ribó, polo menos na súa maioría. Entendo que as persoas da área técnica do Concello de Cabanas que viron a solicitude e avaliaron estas cuestións terían isto en conta e verían que a lo mellor existe algún dato que neste momento nin vostede nin eu temos coñecemento, polo cal non se lle puidera aplicar a outra ordenanza. En todo caso, lle mandamos unha providencia e que o revisen e se hai que practicar outra liquidación, pois se lle practica pois sen ningún problema. Tampouco é unha cuestión que se decida dende a alcaldía nin competencia, neste caso do pleno. Os técnicos da área pois efectuarán a liquidación. Nós lle podemos pedir que o revisen en todo caso e así o faremos. Votaremos, polo tanto, a favor. Adiante. Sí, na primeira quenda, simplemente, a ver, cando que nos sorprendeunos un pouco porque está moi claro no feito impoñible da ordenanza número 23, instalación de postos, barracas e outros terreos de uso público, no feito impoñible, está constituído pola utilización privativa, artigo 2, os aproveitamentos especiais derivados da ocupación da vía pública, ou terreos de uso público con postos, barracas, casetas de venda, espectáculos ou atraccións industriais ou atraccións e industrias ambulantes de rodaxe cinematográfica. Entón,
se hai rodaxe cinematográfica, aquí xa non é só para unha proxección, literalmente. Estáse dando unha grabación, que tamén hai antecedentes de establecemento de feito esta ordenanza, está relacionado con esos antecedentes de que aquí houve unha grabación dunha película fai moitos anos, que se acorda todo o mundo, e feito estableceuse esta para estes casos. É dicir, eu simplemente porque sei que xa se ten liquidado neste Concello esta tasa, pero xa fai moito tempo, evidentemente non é algo habitual, pero aí está. Entón, industrias ambulantes de rodaxe cinematográfica. Entón aí, pois vostedes verán. Sí, bueno, en todo caso estamos de acordo. Xa lle digo, non sei se existe algún dato concreto sobre este caso que motivase que as persoas do área, pois, polo que sexa, non aplicaran esa ordenanza, aplicaran a outra. Eu do que teño coñecemento aquí de maneira totalmente provisional é que a maioría, polo menos das ocupacións de vía pública nas datas e tal, era sobre todo por deixar vehículos para transportar actores e actrices e demais, e que logo a maioría das grabacións tiñan lugar nunha propiedade privada, no interior dunha propiedade privada, polo menos na maioría dos casos. Insisto, non sei se eso foi valorado ou como foi tido en conta a cuestión. En todo caso, votamos a favor e lle solicitamos que lle practiquen, que revisen o expediente e ali igual a liquidación está correctamente feita e senón, pois que a revisen e lle manden outra liquidación. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade, polo tanto, ningún voto en contra, ningunha abstención. Non sei se ten algunha moción máis. Expoña, por favor, a urxencia. Sí, a segunda moción pois é sobre... Ben. Vale. Sobre a defensa, a seguinte moción é sobre Viail e Fonte de Formarís, que, tivemos coñecemento a través dos veciños dunha contestación do alcalde, o defensor del pueblo. Entón, vendo que a situación se prolonga do tempo, vendo o que se manifestou o defensor del pueblo, exposto polos veciños, a preocupación que nos amosaron por esa situación, e vendo tamén que ten outro requirimento de comezóns deste mes de marzo, tamén do defensor del pueblo sobre esta cuestión, considerando que un asunto de competencia municipal, neste caso do pleno da corporación, non só da alcaldía, entendemos que o pleno ten que exercer as súas funcións de control e fiscalización desta cuestión e vendo que está afectando severamente a accesibilidade dunha fonte que está recoñecida como de uso público e universal e que hai outra serie de conflitos, é un conflito que xa se leva xestando dende o comezo da legislatura sen que haxa unha resolución. Entendemos que agora convén darlle unha contestación ao defensor del pueblo que exixe unha contestación en 15 días e polo menos o pleno entendemos que sí que se debe de manifestar nese prazo e debe ser urxente. Por lo tanto, por iso pedimos esta moción urxente, ese motivo da urxencia. Votamos, polo tanto, a urxencia da moción. De acordo. Votos a favor, por unanimidade. Por favor, expoña a moción. Ben. Evidentemente, en Formarís existe neste momento un conflito aberto polo peche con cadea dun camiño tradicional de acceso á fonte de Formarís, e a montes, e a terras, e pola ocupación material dunha parte do vial, non? Existe documentación histórica, técnica, urbanística, catastral, que xustifica plenamente a apertura dun expediente municipal. Ademais, hai xurisprudencia, casos semellantes, que lembran que, sendo pública a fonte, tamén non son, cando menos, o acceso imprescindible e o espazo funcional para usala, e que o Concello debe actuar para defender os seus bens e dereitos. Por iso, o que corresponde é investigar, deslindar e protexer cautelarmente o posible dominio público e non prexulgar
a favor de titularidades privadas sen expedientes. Neste sentido, pois, o que propoñemos ao Pleno é, primeiro, esta alcaldía a incoar de inmediato un expediente de investigación patrimonial e un expediente de deslinde administrativo sobre o camiño afectado e o acceso á fonte de Formarís. Segundo, esta alcaldía a non manter ninguna posición favorable á titularidade privada mentres non exista resolución motivada dos expedientes correspondentes. Terceiro, acordar que mentres se tramiten os expedientes non se permitan novas ocupacións, peches, valados, xardíns, construcións nin outras alteracións no ámbito en conflicto. Cuarto, requirir a alcaldía para que no prazo máximo de 30 días hábiles exerza as accións necesarias para a defensa dos bens e dereitos municipais, o abeiro do artigo 68 da Lei 775 de bases de réxime local. E quinto, dar traslado deste acordo o defensor del pueblo e os servizos técnicos municipais e a policía local. Nada máis. Moitas grazas. Quenda de intervención, señora Rodríguez. Sí, moitas grazas. Bueno, o Grupo Municipal Socialista vai estar de acordo con esta proposta, porque se é verdad, cando non hai unha cousa clara, que hai conflitos de intereses por partes ou por... hai que investigalo, e neste caso o Concello pensamos que ten a obrigación de investigalo. Sabemos que non hai un inventario de bens, non hai un inventario de camiños, non hai, pero hai fórmulas pois para dar con a realidade da situación de diferentes lugares, camiños, etcétera. Entonces, bueno, do Grupo Socialista estamos a favor desta proposta, nada máis. Moitas grazas. Bénega, señor Varela. Sí, nós tamén indicar que estamos a favor da proposta. Moitas gracias. Verá, señor Presariña, incluso eu vou dicir que nós tamén estamos a favor da proposta e de que se investigue a titularidade desa propiedade, desa cuestión. Eu creo que vostede, bueno, este asunto ou este tema xa foi tratado aquí nalgúnha outra moción ou polo menos nalgún turno de quenda de intervencións de rogos e preguntas, incluso o ano pasado. O Concello ten neste momento pois o expediente aberto de investigación desta zona e deste paso a esta fonte para poder ter un informe técnico no que poder avanzar e traballar. Ten a providencia o Servicio de Urbanismo feito. E o que estamos é precisamente á espera de que o Departamento de Urbanismo e os servicios técnicos pois emitan precisamente o seu parecer acerca desta fonte, do acceso á mesma e dos terreos que neste momento pois están pois con esta cadea que todos coñecemos de plástico. Eu o que lle indicaba non é que tome ningunha postura a favor de ningunha nin doutra parte, faltaría máis nin moito menos. Pero é certo que precisamente o Valedor do Pobo recibe un escrito dunha parte e toca poñer un pouquiño de contexto ou situación xeral ao Valedor do Pobo co resto de situacións. Porque o Valedor do Pobo, evidentemente, pregúntanos cales son as accións que realizamos feitos, como está a situación, que medidas ten pensado adoptar o Concello de Cabanas, pero o primeiro que cabe preguntarse é antes de ningunha medida, máis alá de abrir o expediente e investigar, que esa, por suposto, damos por suposto, temos xa claro a titularidade para poder executar algunha acción ou algo. Como ben dixo a señora Rodríguez, é certo que neste momento non temos o inventario público de camiños, nin moito menos, e, polo tanto, temos moitos antecedentes, probas e diferentes cuestións nas que temos que valorar e tratar para poder, ou neste caso os informes técnicos de urbanismo, emitir un informe que sexa, ao que me respecta, como se fora totalmente vinculante, non? O primeiro que chama a atención é que ali a propio catastro non recolle ningunha
ou recolle todo iso como unha única parcela dun propietario ou dunha propietaria e non recolle que ali haya un trozo de camiño público, polo menos nos aledaños aqueles. Outra cousa logo é o acceso á fonte, pois igual seguramente a fonte poda ser público e trátese dun dereito de paso ou dun dereito de acceso á mesma, pero pode ser un dereito de acceso peatonal, vehicular, unha zona, uns metros cadrados públicos, privativos con dereito de paso, todo iso hai que analizalo, non? É o que está facéndose agora, o expediente está aberto, a providencia está feita, os servicios de urbanismo xa incluso recordei non fai moito que precisamente pois tiñan que intentar apurar nesta cuestións para que nós puidéramos precisamente disilenciala e así o intentaremos facer. Evidentemente, o Valedor do Pobo estamos encantados de responderlles, en canto teñamos algo que dicirlles novo, lle responderemos, pero rexeito totalmente a parte de que nós estamos dunha parte ou doutra parte. Nós non estamos de ningunha parte máis que dado o Concello de Cabanas e dos bens públicos. Agora ben, necesitamos un informe de urbanismo que primeiro non lo diga, para despois nós poder actuar. En este momento ainda non temos o informe de urbanismo feito para nós poder actuar, pero unha vez o teñamos, haberá que actuar en consecuencia. E haberá que actuar en consecuencia tanto se é dominio público aquela zona, como se non o é. Porque se non o é, resulta que a propiedade, pois, o situado aquí tería o seu dereito. E logo, hai que diferenciar unha parte de terreo que hai ali que é colindante a vivenda, por así decilo, co que sería a propia fonte. Tampouco están relacionados, a fonte pode ser efectivamente pública e pode estar ali, sen que eso quite o acceso á mesma. Danse moitos casos neste concello de lugares que son dun propietario, tanto privado como público, e logo o seu acceso pode transcorrer polo que se chama o dereito de paso por encima de outra finca. Todo eso está recollido na providencia, os informes de urbanismo serán os que teñan que manifestarse a esta cuestión e cando teñamos a valoración será cando vexamos se temos que incoar ou darlle continuidade ao expediente, se pola contra non, ou, a ver, estamos expectantes en todo caso. A nós parecenos ben, estamos desexando aclarar esta situación neste caso, pero xa lle digo que estamos neso e será o propio informe de urbanismo o que poida sentar as bases e a dirección que podamos tomar neste senso. Seguinte quenda, adiante, por favor. Adiante, entón. Vostede, o defensor del pueblo, escribiulle unha frase que é lapidaria e que indica a súa posición e o seu cinismo ao falar do que está expresando agora aquí. É un cinismo de varios niveis, o seu, de varios, porque no que lle dixo o defensor del pueblo, di literalmente en la finca de la denunciada. Vostede como alcalde, en que momento lle cedeu a fonte, o vial, a estas persoas, ou a esta propiedade? En que momento? Xa non só iso. Acaba de decir aquí que está pendente dun informe técnico. Eu, sinceramente, non sei se está neste concello ou vive no concello de Narón amañando o polígono de Ría do Pozo, que foi a última noticia que sacou na prensa últimamente. Eu creo que xa debe estar incluso por Narón, a ver se aspira a alcalde de Narón como seus predecesores. Pero o expediente 1790/2022 contén, e anote, señor alcalde, contén un informe dos servizos técnicos municipais sobre este asunto. Expediente 1790/2022. Informe dos servizos técnicos municipais de data 23/10/2023. 23/10/2023. Asinado pola técnica municipal. Vostede leu este informe? Porque
sinceramente, ler no contestación ao defensor del pueblo que hai un acceso pois a pé á fonte de Formarís é contradictorio con este informe técnico. Vostede o que lle explicou o defensor del pueblo era que había un acceso a pé. Podía haber un acceso a pé que estaba garantizado pasando polo lado da cadea, que eu non sei o que facemos os veciños pasando polo medio de dous postes que non damos pasado por ali, evidentemente. Pero bueno, de facto está cortado e hai un cartel que pon prohibido o paso, con letras e con símbolo de dirección prohibida. Esa é a situación que hai actualmente ali. Xa non é só a cadea, é algo máis. E o informe municipal, sabe o que lle deu o informe municipal? Xa simplemente co que hai de catastro, que vostede contounos aquí unha película, pero o informe municipal di outra cousa. Di que o camiño das Aleñadas, con referencia catastral, polígono 13, parcela 9022, é un camiño. Non é un camiño de pé, é un camiño. Igual que o camiño de Formarís, que aparece con referencia catastral, polígono 13, parcela 9022. Un informe municipal que está nun expediente xa aberto. E nese expediente verá unha solicitude do ano 2023 que solicita a apertura de expediente informativo. Eleva exactamente 3 anos dándolle voltas para non abrir ese expediente informativo que agora aquí parece ser que é o primeiro interesado. Ou seja, a súa contradición entre o que fai o que di no defensor del pueblo e despois o que nos ven a expoñer aquí o pleno é que non ten absolutamente nada que ver co que hai, ao menos na documentación municipal. Eu dixenlle varias cuestións que creemos que son importantes e que tamén concordamos, evidentemente, co informe municipal do ano 2023, que di claramente que hai que abrir un expediente de investigación, que é o que estamos aprobando aquí hoxe, intentando aprobar hoxe aquí neste pleno. Pois vostede, polo visto, non leu este informe porque moitas das afirmacións que fixo diante do defensor del pueblo sen abrir ese expediente de investigación, sen ler os informes municipais, son, cando menos, xa non só dubiosas, senón que son perigosas. Porque vostede pretende transformar un camiño público viario, vial municipal, nunha propiedade privada. E a iso vostede non está autorizado, sen que medie a apertura dun expediente. E, ademais, cuestiona incluso a propiedade da propia fonte, que xo dixo que públicamente nun pleno, e despois acaba dicindo que está na finca do denunciado. E que habría que investigar e que non se sabe. Cando vostede, aquí, escoitou neste pleno, as referencias públicas que tamén están neste informe da aparelladora sobre a existencia desa fonte de Formarís. E o seu uso público inmemorial, porque aparece, por fortuna, no Boletín Oficial da Provincia do século XIX. Entón, aquí estamos enredando, e vostede está enredando, pois vostede xa dará as explicacións que teña que dar sobre este tema. Pero para nós, os indicios que estamos vendo non teñen nada que ver cunha actuación imparcial. Ao contrario, está actuando con parcialidade e por iso temos que traer esta moción a este pleno para que o pleno rectifique e comunique ao defensor del pueblo esta información. Nada máis de momento. Máis que nada de intervención? Nada. Ben, mire, di vostede lendo aí que en que momento lle cedín a propietaria o terreo, que poño eu nunha frase
que na finca da propietaria, na carta que lle remito ao valedor do pobo, mire, eu non lle cedo a propiedade, nin a miña palabra lle está cedendo ninguna propiedade, pero únicamente formulo así a sentencia ou a frase porque no catastro, nestes momentos, agora mesmo, esos metros cadrados, por así decirlo, aparecen nunha finca dunha propiedade. E no catastro non aparece un camiño público, non aparece un vial público, non aparece unha única propiedade con unha única referencia catastral a que o valedor do pobo e máis eu na miña contestación estamos dándolle constatación. Polo tanto, cando eu lle contesto ao valedor do pobo, digo esa sentencia, esa frase ou esa expresión ou como vostede quera chamarlle, porque no plano, naquel momento, e agora tamén, porque non haberá cambiado, aparece unha única finca coloreada e debuxada como se fora da propiedade. Que o catastro pode estar mal? Pois tamén pode estar mal. Todos sabemos que o catastro non fai de por sí proba ninguna da propiedade. Pero iso non significa que eu a expresión pois, ya dixera por eso. E logo, fai mención ao informe de outubro de 2023 de que ali existe un camiño. Mire, non lembro agora mesmo, o sea, o informe o coñezo, non lembro de memoria textualmente o seu contido, textualmente como para poder citar yo aquí agora mesmo, pero sí que lle podo indicar que vostede mesmo xa me estaba dicindo que no informe de 2023 a recomendación dos servicios de urbanismo era abrir expediente de investigación. Correcto, verdade? Eso acaba de decir vostede aquí. Abrir expediente de investigación. Logo, se os servicios de urbanismo están indicando que hai que abrir un expediente de investigación, xa queda claro que no seu informe o que emiten é que hai que investigar, non están indicando se é privado, público ou que sexa. Porque senón, vostede hoxe estaría dicíndome aquí que habería que abrir un expediente de outra natureza, que sería pois de reposición da legalidade ou similares. Pero vostede non me está dicindo que o informe diga que hai que abrir un expediente repoñer a legalidade vixente devolvendo un trozo de vial público neste caso, que sexa. Vostede me está dicindo que hai que abrir un expediente de investigación. Ben, pois ese expediente de investigación está aberto e esa providencia da alcaldía, os informes ao Departamento Técnico de Urbanismo para que investiguen e realicen un informe que conclúa se dunha maneira ou outra, está aberto e, polo tanto, o expediente está aberto e está en investigación. Pero o informe que vostede me citou de 2023 dixo que hai que, ou recomendaba abrir un expediente de investigación. Non chegou, polo tanto, a decir se era público ou privado. Cando teñamos o informe do Departamento Técnico, continuaremos ben pechando o informe técnico, ben abrindo un expediente relacionado de outra naturaleza que será para repoñer a legalidade nese punto. Non teña vostede a menor dúbida diso. Adiante. Cito as súas palabras literais que lle dixo o defensor del pueblo antes de abrir o expediente de investigación, evidentemente. Porque teño que facelo. Porque vostede aquí ven a exercer o cinismo. Facer unha cousa e dicir a contraria. Se en 2023 lle din que se ten que abrir un expediente de investigación, porque en 2026 a día, pois, é dicir, fai 2 meses estaba sin abrir ese expediente. Porque non lle contesta o defensor del pueblo, a pesar de que lle requiriu información o pasado mes de agosto sobre este dato, sobre este informe. Por qué? Por que non lle contesta? Acaba de ter un escrito do defensor del pueblo de 5 de marzo, que ten un expediente e que o van poñer, bueno, é dicir, claramente van a comunicar ás Cortes Xerais como institución obstructora e incumpridora en canto ás contestacións e prazos que están establecidos legalmente. Pero o que sí que me gustaría poñer de relevo, xa que insiste moito niso, de que
Vostede coa defensor del pueblo, non, mire, perdoe, vostede contestou ao defensor del pueblo, e o defensor del pueblo que lle exixe é a apertura do expediente de investigación, porque está vulnerando os dereitos dos demás veciños, que xa solicitaron a apertura dese expediente á vista do que hai. Ten toda a lógica do mundo. Pero vostede di, cabe poner de relieve las grandes dudas acerca de que efectivamente se esté cortando unha porción de vial público. Vostede, que o xuiz parte e algo máis, non? Nega a existencia de un vial público. En serio? Sen abrir un expediente de investigación? Iso é o que está facendo. Neste pleno que se exixe é a apertura dese expediente que en 2023 xa determinou a técnica que había que facelo, e vostede non lle fixo ningún caso omiso. Ten que vir o defensor del pueblo a decirlle que ten que abrir ese expediente de investigación 3 anos despois e ainda está discutindo neste pleno se o vai abrir ou non. Porque non me deu o número do expediente. E xa non é só iso, porque non lle deu ás persoas interesadas traslado da apertura dese expediente para máis información deste pleno. Porque hai persoas interesadas que presentaron reclamación por escrito e a que non se lles contestou. Non é que teñan que estar esperando por un informe, é que as persoas interesadas teñen o dereito de presentar documentación adicional e vostede non está permitindo, ou seja, está vulnerando directamente os dereitos dos seus concidadáns. Así de claro. Dígame o número de expediente. Porque o seguinte que vamos facer vai ser presentar documentación adicional que estamos esperando. E despois xa se vai deixar de andar que si hai, que si non hai, que si... Xa veremos o que hai. E hai documentación municipal de sobra, que é o que ten vostede medo, efectivamente. Mentres tanto, pues estamos sufrindo unha situación que non é acorde aos tempos que corren. Isto é máis propio de outras épocas, onde se cerraban os camiños porque sí. E porque, como tiñan un amigo alcalde, pois, efectivamente, así era. E vostede retrotráenos a todo iso. Por iso, me parece importante que se abra ese expediente, como reclama informe municipal, como reclama o defensor del pueblo, e como agora, por fin, vai reclamar o pleno, en exercicio das competencias, porque vostede non é ninguén para decir se un vial é público ou non. Iso ten que dirimir un expediente obxectivo e teño que decidir o pleno, non vostede. Entendeu agora a situación? É moi fácil, é moi sinxela de entender, nada máis. Eu entendín. A ver se entende vostede que o expediente está aberto e deixa xa a matraca, porque xa lle digo, está aberto. O número aquí non lle vou poder decir, porque non o teño de memoria, pero o expediente está aberto e, polo tanto, vostede é libre de achegar canta documentación queira a ese expediente, como dixo, cando vostede queira. O rexistro asínase ese expediente. Está aberto. O expediente está aberto. E, polo tanto, cando teñamos o informe dos servicios de urbanismo, seguirá o seu procedimento reglado e cos prazos establecidos e co que marca a lei que ten que seguir este tipo de expedientes. E, polo tanto, a ese informe me remito. E, por último, ao valedor de pobo lle contestamos. Pode que tardásemos, sí, pero lle contestamos, evidentemente, porque vostede ten... Sí, pero lle contestamos. Vostede di que non lle contestamos. Agora lle contestaremos a segunda. Foi de principios de mes. Non, eu tamén lle contestarei, evidentemente. En todo caso, o que lle veño a decir é que se lle contestou o valedor do pobo, o valedor do pobo volveu a mandar outro escrito a nós e nós lle volveremos a responder ao valedor do pobo, como non podría ser de outra maneira e como vimos facendo con carácter xeral toda esta legislatura. Ao valedor do pobo, igual, sempre adoitamos ter algún dato ou esperar algún prazo por algún tipo de procedimento, pero con carácter xeral se lle responde ao valedor do pobo sempre. E vostede sabe perfectamente que iso non foi así sempre neste Concello. De acordo? Procedemos á votación da moción. Vale. Votos a favor? Por unanimidade, sen votos en contra nen abstencións. Non sei se ten vostede algún tipo de moción máis. Nada. Pasamos, polo tanto, ao derradeiro punto, o sétimo do día, que sería rogos e preguntas. Comeza o Grupo Socialista, señora Rodríguez. Perdón, que me estaba saltando un punto. Sí. Perdón.
Expediente 373/2026, cargos públicos, dación de conta da renuncia á acta da Concellería Rebeca Santamarina Fernández. Por favor, informa secretaria. Neste Concello tivo entrada escrito de Rebeca Santamarina Fernández de data 18 de marzo de 2026 con número de rexistro de entrada 320, concelleira deste Concello. No mesmo formalizas a súa renuncia voluntaria ao cargo que ocupa neste Concello dende que tomou posesión do mesmo con data 17 de xuño de 2023 en cumprimento dos artigos 9.4 do Real Decreto 2568/1986 do 26 de novembro, polo que se aprobou o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e o artigo 182 da Lei Orgánica 585 da 19 de xuño de réxime electoral xeral, así como da Instrucción 1/2025 do 30 de xaneiro da Xunta Electoral Central, dase conta da renuncia ao cargo da concelleira, procedendo a comunicar dita toma de coñecemento á Xunta Electoral Central para que remita a credencial do seguinte na lista. Moitas grazas. Por derradeira vez, señora Santamarina, ten vostede o seu turno de palabra para dirixirse ao pleno. Bueno, bos días a todos. Primeiro de todo, agradecer a compañía e o acompañamento tanto da persoal do Concello como de todo o pleno. Deixar remarcar que a miña renuncia ten causa persoal e, sobre todo, profesional por o meu punto e que necesito irme fora, ademais. E dar as grazas, simplemente. Non tengo moito máis que dicir. Moitas grazas, que anda de intervención, señora Rodríguez. Moitas grazas. Bueno, dende o Grupo Municipal Socialista, ante todo, queremos desexarlle moita sorte, saúde e acertos nos seus futuros proxectos laborais e personais. Pero tamén consideramos necesario facer unha reflexión sobre o seu paso por este Concello que nos deixa unha clara sensación de oportunidade perdida. Oportunidade perdida porque durante o tempo que asumiu responsabilidades en áreas tan relevantes como medio ambiente, sostenibilidade, turismo, seguridade e sanidade, non se produciron avances significativos nin deu resposta ás necesidades reais deste municipio. Agora ben, entendemos que esta situación non pode analizarse en clave individual. Esta situación non é un feito illado, senón que pon de manifesto a inexistencia dun verdadeiro equipo de goberno. Non entendemos, bueno, ou sí, a verdad que sí que entendemos, que cando un grupo solicita de maneira expresa a súa comparecencia para explicar asuntos de relevancia das súas áreas de responsabilidade, non asista nin siquiera á sesión plenaria. Aínda que, bueno, estaríamos na mesma situación si se lle pedira comparecencia tanto concelleiro de Igualdade, concelleiro de Deportes ou concelleiro de Obras. Precisamente, ese día todo o mundo iba a faltar á clase. Algo pasaría. E isto evidencia unha falta de respeto cara á cidadanía e cara ao propio pleno municipal. De todas formas, dende o Grupo Municipal Socialista volvemos a reiterar os nosos bons desexos en todo o seu ámbito persoal. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Varela. Sí, moitas grazas, Rebeca. Deronlle hoxe a palabra por última e casi que primeira vez, porque lamentablemente pois o alcalde non a deixou falar prácticamente en ningún pleno e nos consta que, de feito, vimos ao comezo da legislatura que vostede pois era das poucas concelleiras que daba pé a falar. Lamentamos que o alcalde non lle dese a palabra en máis ocasións. Simplemente dicirlle que grazas e que moita sorte nos proxectos que tiran por diante. Señor Presardiña. Ben, pois desexarlle o mellor na súa carreira académica e tamén na súa vida, evidentemente. Agradecer pois, a súa resposta ao comezo de legislatura sobre os seus proxectos, que vimos perfectamente como algúns casos pois sí que requerían unha maior pois apoio do seu equipo, que finalmente pois non se cubriu, non se acadou. Entendemos que pois efectivamente hai retos importantes no ámbito tanto do medio ambiente como da sanidade, como de moitos da muller, efectivamente, que requerían pois que un pouco máis de dedicación, pero en calquera caso desexamos o mellor e agardamos que todo vaya ben. Nada máis. Moitas grazas.
pola nosa parte, tanto como alcalde no nome de todo o Concello, pero tamén como, neste caso, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, agradecerlle todas as labores, traballos, tarefas e accións que levou a cabo. Evidentemente, somos conscientes pois da nova situación que vai ter. Esperamos que sexa un cambio positivo para vostede, que poida ter e acadar pois esas metas, eses obxectivos que conta. Reseñar igualmente que no tempo que estuvo aquí sí que sacou e realizou moito traballo adiante, moitas veces traballo que non se ve, moitas veces traballo que queda opacado por outras cuestións, pero que en todo caso contribuiu e sumou a este Concello. Eu penso que polo menos é un orgullo que vostede poderá levar o resto da súa vida de haber axudado o seu municipio, que ao final é un paso pois que moitas veces moitos veciños e veciñas dan, outros non, e ao final os que o dan o fan por un ánimo de intentar mellorar o seu pobo, o seu lugar, o seu municipio e o lugar o que vive. Esperamos que sexa unha nova etapa bonita, que sexa frutífera. Dende logo, como xa dixemos noutras renuncias, neste caso, esperamos atoparnos moitos anos. Eu sei, evidentemente, que ao compartir grupo municipal ímonos seguir vendo, aínda que sea nun segundo plano un poquinho máis afastada da primeira liña de labor política, e, polo tanto, ímonos seguir vendo, pero, en todo caso, co paso dos anos e co paso da vida, pois que podamos seguir atopándonos, seguir tendo boas novas do seu avance. Ha sido un honor e un orgullo poder compartir traballo con vostede. Non remato a miña intervención sen antes dirixirme brevemente á oposición. Mire, non lles vou contestar a todo o que dixeron, pero penso que hoxe aquí, neste momento, non era o momento de poñerse a facer estes balances. Non o fixemos cando Carlos Ladra marchouse, non o fixemos cando o señor Feal marchouse, cando a señora García Amor. Igual houvese estimado un poquinho máis de elegancia neste punto, como a nós a tivemos. Eu tamén podería poñerme a facer balance de outra xente que estivo no goberno e marchouse, e non o fixe. Houvese desexado un poquinho máis de elegancia neste punto, sen máis. Non digo que non o se fixera, pero igual non neste punto ou noutro momento. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, rogos e preguntas. Comeza a señora Rodríguez. Moitas grazas. Primeira pregunta. O día 3 de decembro do ano pasado solicitamos acceso ao expediente de actuacións que estaba levando a cabo o Concello na parcela cedida por Gadisa no entorno do día 8, así como o expediente de cesión de dita parcela. Non tuvemos resposta. Pero bueno, 3 meses despois, o 1 de marzo, repetimos a solicitude e nada. Contestación cero. Queríamos saber por que non nos dieron acceso, teñen algo que ocultar, non hai expediente. Sí, aí está a dúda. Vostede solicita acceso ao expediente da cesión da parcela. Porque outro non hai. Existe expediente. Da cesión da parcela, sí. E por que non dan acceso? Porque vostede na solicitude non reflexou que vostede solicitaba directamente acceso á parcela. Vostede falaba dun ámbito tan xenérico que, de feito, nos lo pusimos a buscar, porque a persoa que leva este traballo no Concello non atopaba exactamente a que expediente vostede estábase a referir pola súa explicación. Se vostede está falando da cesión da parcela, eso non ten problemas. No seu escrito daba a entender que quería outro expediente de actuacións levadas a cabo ali ou algo parecido. Sí, adiante, por favor. Sí, vamos a ver. Eu entendo que se fixeron unhas actuacións neses terreos, sí ou non? Dado aparcadoiro o anterior, as actuacións da instalación dun clube deportivo. Sí, claro. Claro, fíxose. Actuacións. Pero a instalación a fixo o propio clube, non o Concello. Bueno, pois que fácil, pois a resposta non existe expediente das actuacións porque as fixe o propio clube e lle damos acceso ao expediente de cesión, que non é penso que non é tan difícil, vamos. Pois se é así, non se preocupe, hoxe mesmo o ten pola tarde. Máis. Moitas grazas. Xa repararon o xogo do barco pirata do Parque do Areal?
no, o barco pirata tapouse o furado que tiña para evitar que houbera accidentes e precisamente mañán quedei casualmente sempre polo pleno que me coincide coa empresa para poder funcionar eso. Debíamos ter plenos todas as semanas, porque así isto funcionaba e iba sobre rodas. Eu non calculo así, Sí, bueno, moitas grazas. Terceira pregunta. As escaleiras de acceso á senda de Chamoso no Cantiño están a piques de caer nunha pila, como pode ver todo o mundo que pasa por elas. Levamos avisando moito tempo, e sí, bueno, din que sí, que se van a mañar, sempre que sí. De momento non hai unha punta clavada nelas. As van a reparar, mentras non as reparan as van pechar ao público por seguridade, non van a facer nada. Estaban pechadas ao público, de feito tiñan a cinta. O que pasa é que podo dicirlle eu que a cinta dura o 0 minutos ou que a primeira persoa, neste caso incívica, que pase, rompe a cinta e pasa de largo. Igualmente xa temos unha primeira valoración dos traballos a realizar, das escaleiras, pensamos que iba a ser un pouco menos, porque é certo que ten algunha afectación en algún pilar, como nos dixo a persoa técnica que valorou os traballos, estarían alrededor aproximadamente de 2.500 euros o custe de reparación das escaleiras. Tampouco é que con este contrato, este amaño, quedaran novas, ni moito menos, pero sí que quedarían coa seguridade garantizada para continuar pasando por elas. Unha vez valorado e tido orzamento, o que está xa iniciándose a fase de contratación do contrato menor para poder efectuar os traballos canto antes e non ter ningún reparo. Grazas. Falando desto de que sí, vamos facer, sí, todo, sí, parece ser que se comprometeron a colocar unhas bandas reductoras de velocidade na travesía de Trasdavila. Entonces, xa dixeron que miramos de encargalas canto antes, pa aquí e pa lá. Queremos saber se foi propaganda do sí, xa falaron con Patrimonio Cultural polo paso do Camiño Inglés, xa se encargaron ou foi propaganda? Como foi a cousa? Ahora, o que temos é, naturalmente, que sí, que se miraría, pero ten que facer un informe a Policía Municipal, e bueno que se quedou con esa xente. Está avisada a municipal, a espera do seu expediente, pois, facerase. E, de feito, a parte que teñen que firmar os veciños conforme van sufrir un ruido aí co paso dos coches. Sen estar de acordo todos os veciños tampouco se pode. Sí, de acordo. Eso seguramente non lle explicaron a quen fixo, as persoas que fixeron a petición. Moitas grazas. Queríamos saber como avanzan as obras de saneamento da Veiga Batán. De como avanzan. Seguen o seu trámite normal. O sea, non lle teño agora mesmo ningunha información concreta ou ningún dato que darlle específico. Non visitan a obra, non saben. Visitamos a obra, pero vai normal, vai seguindo todo según o plan previsto, o proxecto, a súa execución. Hai unha dirección de obra, evidentemente, dun persoal técnico neste concello que tamén nos vai contando, evidentemente, calquera cuestión que pudese haber na que tiñéramos que poñer o foco. Non houbo nada neste sentido. Os accesos ás casas xa están ao día, xa están limpo de barro e de todo, é transitable a carretera, a estrada. Bueno, non é unha autopista, evidentemente. Xa o sabemos. Pero o que se trata é de que quede o mellor posible, tampouco, ata fai poucos días, o tempo tampouco acompañaba, non, para poder deixar todo ese barro e toda esa cuestión limpa, pero sí que está requerido para que este o mellor posible e as afeccións ao tráfico e o acceso ás vivendas sexan as mínimas. Claro, sabemos evidentemente que sempre vai haber algunha afección, é o que teñen as obras que producen sempre algunha molestia. Sen embargo, que sexan as mínimas posibles. Tamén comprendemos, evidentemente, que é unha obra moi desexada por as vivendas de por ali, e, bueno, eso sempre axuda a intentar levar este tipo de restriccións un pouco mellor. Vale, e por último, queríamos saber onde está colocado o cartel de obra
do proxecto de mellora medioambiental no entorno da Madalena. Pois que eu saiba estaba nun acceso ao Piñeral nunha pasarela, xa non lembro mal. Sí, está seguro? Estaba ali porque eu estiven pois, na reunión entre o departamento, neste caso, ou a dirección de obra que se leva dentro do departamento técnico de aquí do Concello, a empresa xudicataria, quedouse neso e ali tiña que ver. Ademais, son bueno, nos pregos xa ben recollido bastante recentemente como ten que ser a súa característica, tamaño, bueno, sabe vostede que xa non lle vou a explicar eu, e que eu saiba estaba ali únicamente ou ben que sufrera algún tipo de vandalismo ou ben que estivera roto ou algo. Pero bueno, o pregunto en todo caso. Sí, lle recomendo que dé unha revisión e mire se existe o cartel de obra está colocado. E nada máis, moitas grazas. Señora Jarbón, nada. Señor Romero, adiante, por favor. Tengo 15 preguntas que non foron respostadas. E queríamos saber que pasou con iso, están niso, ou non as van respostar, ou como o ten. Sí que as vamos a repostar e de feito a maioría están escritas xa, pero bueno, preguntaba bastante información bastante concreta que non sempre é doado de, vamos a decir, conseguir nunha búsqueda non ordenador, non, sino que ten que ser moitas veces un departamento técnico o que o faga. Non creo que se demore moito máis, excepto que, bueno, veñan aí uns días festivos, pero igual con un pouco sorte antes xa estaban contestadas, así o faríamos. Sí que quero, aproveitando a coyuntura, indicarlle que tamén o facemos por unha cuestión de boa fe, porque esas preguntas as presenta vostede como condición de concelleiro o día anterior a que tome posesión como concelleiro. Polo tanto, no momento no que as presenta, nin sequera é concelleiro. Non pasa nada, un acto de boa fe o contestamos, pero Esas preguntas presentas Que do se- Grupo que se- Municipal Socialista. non, presentadas por unha persoa que non formaba parte do Grupo Municipal Socialista nesa data. Bueno, pues nada. En todo caso, Gracias pola boa fe. acto de boa fe as contestamos, Moi vale? ben. Seguinte E xa por último, unha cousa que no último pleno preguntámoslle varias veces, insistimos moito no tema, e non houve resposta, dixo que non sabía, entón igual agora sabe. Preguntábamoslle cal foi a recaudación que se obtivo polo aparcamento durante o período 2025 e cales foron os gastos dese período. Si nos pode dar información sobre ese tema. Sí, a recaudación aproximada foi de alrededor, non, o sea, non lle podo dar o número porque é certo que non teño aquí concretamente, pero a recaudación aproximada foi algo inferior a 40.000 euros. Os gastos dese período son, bueno, xa é máis distinto de imputar, porque hai tanto gastos directos como gastos indirectos. Entre os máis directísimos poderíamos imputar a electricidade, a conexión a internet, o servicio de asistencia ao aparcadoiro e demais, vamos, o servicio de axuda de pulsar o botón que pulsa e atende, logo hai pois, uns gastos xa máis de mantemento da zona, que se podría ser pois, mantemento da propia zona do aparcadoiro, pilares de madera pois había que repoñer, etcétera, etcétera. Eso sé que é unha lista máis longa, non é tan fácil de Non indicar. sabemos a cantidad aproximada dos gastos que... Non me vou a ver, o sea, podo facer unha estimación, pero non o vou a facer aventurándome a decir unha cifra que logo non sexa Este exactamente. pleno sigue sin saber cales foron as contas do aparcadoiro. Pero en todo caso lle vai remitido nas preguntas que vostede fixo. Bueno, sí, O cal, evidentemente. Pois estamos á espera da resposta e agradecemos a boa vontade deste alcalde que, bueno, sinto moito haberme adiantado tanto no meu traballo. Bueno, pois nada máis, por nosa parte nada máis. Grupo Venegas, señor Varela, entendo. Moitas grazas.
Bueno, comezando con unha brincadeira, entendemos que os gastos de asistencia eran gratuitos, non? Porque, ata onde sabemos, pois atendía vostede o telefonixo do aparcadoiro. Entendo que xa cobra o sueldo do Concello, xa non cobrarán a maiores. Ben, comezando coas preguntas, unha semana despois de que este pleno aprobase por unanimidade instar a Xunta e nomeadamente a Consellería de Medio Ambiente a actuar para retirar as máis de 290.000 toneladas de refugallos asfálticos nunha parcela que está situada ao carón de Vilar do Colo, que constitúe, ademais, unha das maiores agresións ambientais do noso Concello, produciuse a visita estelar da conselleira do ramo, non? Podría dicir a súa visita, non? Porque valía presentarse como unha visita institucional, así se vendeu na web do Concello, non se convidou ao resto de grupos da oposición, algo que entendemos que debería de explicarse, que ven sendo habitual tamén que se fagan esas actuacións. Pero máis aló desa falta do máis mínimo respecto institucional, o realmente preocupante é o contido da visita, porque segundo a información publicada, centrouse basicamente en presumir das melloras da xestión dos establecementos de tempada na praia, cuestión que le agradecemos, por certo, porque foi outro logro máis do mandato anterior, non? Que sacouno por 4 anos. A nosa pregunta sobre esta visita é se lle trasladou vostede nesa reunión á conselleira ese acordo unánime do Pleno a proposta do BNG para a retirada dos máis de 290.000 toneladas de refugallos. Cal foi a resposta da conselleira? Sí que yo trasladei. De feito, eu creo que o BNG aventurouse moi rápido, igual en redes sociales, a dicir que era unha pena que non aproveitáramos a visita para tratar destas cuestións e demais. Tamén por querer adentrarse moito no traballo e precipitarse, estábase a equivocar, porque efectivamente foi un tema dos que lle puxen enriba da mesa, indicándolle pois, que tiñamos estos áridos e que queríamos por parte da Consellería pois, que la presidiría. Bueno, non lle iba a exixir unha resposta nese momento porque entendo que non tiña os datos, non tiña o expediente fresco, pero sí que fora revisado por parte da Consellería, retomasen o tema e nos avanzaran que se podería tratar ou facer a este respecto para dar solución xa dunha vez por todas a este asunto que tantos anos aquí abarca. O compromiso, polo tanto, foi pois, que efectivamente daríannos traslado de algunha vía ou acción ou propostas na cales se teña que traballar para que podamos sacalo adiante. Eu entendo que nese momento, evidentemente, claro, non iban poder decirnos moito máis porque non estarían co tema actualizado, co expediente enriba da mesa fresco como para poder darnos unha información concreta e exacta dos pasos a dar, que lógicamente non ian ter. E, polo tanto, respondendo á súa primeira pregunta, sí, trasladouse e indicouse isto. Respondendo á súa pregunta de que di vostede que merece unha explicación que non se invitou ao resto de grupos políticos, mire, eu invitaba a todo o mundo, pero aquí o resto de grupos políticos tamén decidiu deixar de invitar. O PSOE estuvo presente cando o presidente da Deputación, Valentín González Formoso, visitou Cabanas Mulleres Rural en presencia dos anteriores, bueno, estaba vostede, señora Rodríguez, e o señor Feal, na escola ou no local da Asociación de Mulleres Cabana Rural. O presidente viña en calidade de presidente da Deputación e aquí no Concello non apareceu ningún aviso nin para o acto nin invitación. Vostedes recibiron tamén a eurodiputada Ana Miranda, entendo que sería en calidade de membro do BNG, porque en calidade de eurodiputada se viu, tampouco avisou ninguén aquí ao Concello nin moito menos. E recentemente o PSOE recibiu tamén ao delegado do Goberno para falar da Nacional 651 da humanización, que entendo que vería como membro do PSOE nada máis, porque se ven en calidade do delegado do Goberno, novamente este Concello, este Goberno, tampouco recibiu ningunha invitación. Polo tanto, non sei vostede que reclama. Bueno, non hai sutil diferencia, non me vou meter no que fago a PSOE ou deixe de facer, non sei a que ven, pero hai unha sutil diferencia entre as visitas dos partidos e as visitas institucionais. Se unha visita se vende na páxina do Concello de Cabanas, entendemos que é unha visita institucional e non unha visita do Partido Popular. E, polo tanto, polo máis mínimo decoro institucional que rexe a calquera institución, é lóxico convidar a todos os membros do Pleno Municipal, sexa o presidente da Deputación ou sexa, neste caso, a Conselleira de Medio Ambiente.
Ben, por continuar, Non, permítame que por alusión se indique. Eu estou completamente de acordo que hai que diferenciar a visita se é institucional ou de partido. Por iso eu agora mesmo lle pregunto se Ana Miranda veu en calidade de partido ou en calidade institucional. E indícolle, mire ben a súa resposta, porque nesa visita había algún outro concello invitado. Non fora ser que outro concello puxera nas súas redes sociais institucionais esa visita. E, polo tanto, xa non poida decir que era de partido. Pode vostede continuar. si respondo, si estaba a alcaldesa de Fene, que é a alcaldesa do BNG, era unha visita do BNG, e o Concello de Fene non o puxo nas súas redes sociais tampouco. Seguro. Seguro, 100%. Vale. Ben, respecto a isto, teríamos sabido que o trataron o tema se nos teria haber convidado, pero como non o fixo, pois non o sabemos. Pero tamén nos gustaría, porque eso sí que o dixo, dixo que falaran do abastecemento en Pedra do Couto e dos avances no plan xeral. Entón, nos gustaría aquí que concretase cales foron esos avances que trasladou. Os avances que trasladei en canto ao depósito de Pedra do Couto foi efectivamente a remisión, como xa avanzamos en anteriores episodios, da remisión da documentación non feita polo Concello directamente, senón pola empresa concesionaria do Servizo de Abastecemento e Saneamento de Agua do Concello de Cabanas, a remisión deste expediente para a súa validación por parte da Consellería e, polo tanto, o noso interese por saber os trámites que estaban neste momento en marcha por parte da Consellería, tempos previstos, un pouco posta ao día sobre a cuestión. En canto ao plan de urbanismo, precisamente van un pouco relacionados, non? O plan de urbanismo, como usted sabe, tiña unha serie de deficiencias que había que subsanar, deuse conta simplemente de en que estado estaba, de cales eran os trámites. Sabe vostede perfectamente que Augas de Galicia, dependente da Consellería de Medio Ambiente, era unha dos requerimentos e requisitos que precisamente máis importan a hora de poder aprobar este plan de urbanismo, porque o resto de cuestións son importantes, evidentemente, pero non teñen o mesmo calado. A unificación, neste caso, Pedra do Couto, abastecemento do Concello de Cabanas, o estado das captacións de agua que ten este concello tanto en Ventín como en Fonfría, o certo do caudal ecolóxico. Tivemos esa reunión para poder un pouco dirimir estas cuestións, tamén trasladarle, neste caso, sensacións e cuestións que nós víamos como marxe de mellora, neste caso legislativa, para este tipo de cuestións. Moi ben, venderon vostedes ilusión e fume. Ben, tivemos outra visita tamén, que é do director xeral de Turismo, a que tampouco fomos convidadas, por suposto. É unha visita que, sinceramente, a nos resulta difícil de entender se atendemos a realidade da xestión turística en Cabanas durante este mandato, non? Porque despois de 3 anos sen ningunha iniciativa nesta área, sen planificación, sen ningún proxecto, o balance é claro, non se fixo absolutamente nada nesta área. É máis chamativo que o motivo desta visita fose vir ver unha rotonda arranxada con fondos de turismo ao abeiro das líneas destinadas á posta en valor de recursos turísticos. Unha rotonda como valor turístico deste concello. É unha situación que coincide ademais coa dimisión da Concelleira de Turismo, que alegou motivos laborais, non? Desde o noso punto de vista, esta dimisión é unha decisión acertada, na que chega tarde, non? Porque estamos a falar dunha área que leva 3 anos totalmente abandonada, desatendida, e o mínimo que precisa é alguén cun mínimo de disposición, non? E capacidade de traballo. E contrasta moito coa situación do mandato anterior, no que impulsaron nesta área importantes proxectos, non? Como ese plan de sostenibilidade turística nas Fragas do Eume, os investimentos europeos para a posta en valor do mineral ou a creación do Centro de Interpretación do Medio Mariño, non? Todo ese traballo foi directamente desmantelado por este goberno ou directamente tamén abandonado. Hoxe temos un CIM pechado, un proxecto de Museo da Lá que iniciado paralizado, accesos ás Fragas do Eume en malas condicións, unha ruta da costa, como tamén apuntaba a concelleira do PSOE, completamente abandonada, desde as escaleiras, que agora recibimos noticias neste pleno, con problemas de estabilidade, pero ao que se suma tamén as cuestións do Noiro sin resolver, as cordas sin repoñer en todo o traxecto, os tramos enteiros invadidos pola maleza que non se corta, árbores caídas que tampouco se retiran. Polo tanto, máis alá das visitas puntuais e das fotos, o que Cabanas precisa é recuperar unha política turística seria con planificación. A pregunta é,
quen vai ser a persoa que tras a dimisión da concelleira de Turismo asuma esta labor no goberno local? Bueno, adiántase vostede novamente un pouquiño. Non se preocupe que o saberá ao seu momento, pero xa faremos o noso anuncio cando o vexamos xa todo preparado e adecuado. De acordo? O que sí lle podo rexeitar é completamente esa visión reduccionista e pesimista da área de turismo que vostede ten, porque non é certo que non se fixera nada na área de turismo. Comezou vostede a súa intervención falando das rotondas. Ben, é certo que neste caso o director de turismo veu a ver as rotondas porque o Concello conseguiu unha subvención para arranxar as rotondas. Esa subvención que conseguiu o Concello ao 100% para amañar as rotondas foi unha subvención na cal este Concello foi o único de toda a comarca de Ferrolterra en conseguila. Non hai outro Concello en toda a comarca que conseguira esta subvención o ano pasado. E este ano volvimos a aplicar coutro proxecto. Esperamos, o gallá que sea así, non o sabemos todavía, volver a acadar outra subvención este ano. Pero polo de pronto, o ano pasado, xa a conseguimos. Sabe vostede perfectamente unha subvención por concorrencia non competitiva da área de turismo, pero o ano pasado tampouco era a primeira vez que a sacaban. Pódeme dicir vostede se na súa legislatura conseguiu esta subvención cantas veces e en cantos importes? Nós, polo de pronto, o ano pasado a conseguimos, como digo, sendo o único concello da comarca. Pero logo, á marxe desta subvención, hai moitas máis iniciativas que estamos levando a cabo. Por exemplo, a través do Golfo Ártabro Local Pesquero, do GAL, levamos o amaño do anduriño que vostedes tiñan na nave de Vilar do Colo collendo polvo. Co amaño do anduriño electrificouse o mesmo, arranxouse a senda entre pontes, dotándoa de mellor iluminación e maior accesibilidade, púxose en marcha a posta de rutas de novo polo río Eume, por certo, con moito éxito, especialmente as rutas nocturnas do anduriño. Xa sei que vostede non vai confiar moito na miña palabra, pero se pode, pois pregúntelle a empresa que se quere estuvo o ano pasado na oficina de turismo realizando as labores e pregúntalle cal foi o volumen de xente interesada en sair no anduriño de noite para ver as estrelas ou facer a excursión do anduriño e poderá darse conta vostede do volume de éxito desta iniciativa. Pero que ademais con esta iniciativa veu outro tipo de iniciativas de outros anos, como por exemplo as visitas guiadas no anduriño, o show cooking realizado en varias sesións no Parque do Areal, as rutas guiadas pola costa con unha persoa que guiaba e expoñía a fauna e a flora que había a vista, explicando precisamente un turismo de proximidade cos produtos pesqueiros e marisqueiros da zona, os seus aproveitamentos, as súas costumes, o que estábamos a observar, os seus ciclos de vida. Tamén, por outra parte, fíxose a exposición nunha exposición do CIM, neste caso, ademais, en colaboración cun veciño do Concello de Cabanas que realizou unha exposición que era moi boa, estivo aberta unhas cantas semanas ali para que gratuitamente quen quixera fora a vela. En fin, non me queda máis que rexeitar todo o que vostede está dicindo. Vostede tamén sabe perfectamente que o Concello de Cabanas non ten unha persoa de turismo todo o ano e que, polo tanto, o CIN non está aberto todo o ano. Significa eso que este baleiro de contenido? Non, porque cando chega a época de estival e cando a oficina de turismo está aberta, o CIN tamén está aberto. E tamén hai unha exposición no CIM. E o CIN tamén sirve que é a base de saída e chegada do persoal que fai as rutas do anduriño. Polo tanto, permítame que lle diga que non é certo, estáse a levar este tipo de iniciativas. Outra cousa é que a vostede lle poidan gustar máis ou menos, ou que vostede queira mirar para outro lado cando existe unha grandísima afluencia, neste caso, como lle digo, pois na asistencia ás rutas en Anduriño, que esperamos novamente que este año volva a sair, e a verdade, a xente o que está transmitindo que lle gusta moito, é unha iniciativa única, na ría de Ares, cos distintos concellos, non hai moitas iniciativas, por non decir que prácticamente a única, de dar unha volta nunha embarcación deste tipo, poder adentrarse no río Eume arriba,
é unha experiencia pois que non é fácil de repetir pois noutros lugares ou municipios cercanos. Por lo tanto, sí, estamos contentos do seu acollemento e o que queremos é seguir potenciando ese turismo mariñeiro. E, polo tanto, rexeito completamente o que vostede di de que non teñamos unha idea, plan ou iniciativa. De acordo? Moi ben, unha subvención non competitiva, concorrencia non competitiva, para que non entenda, é que vai por orden de chegada, non? Ata que se agotan os cartos, e é bastante relevante e unha mostra de como reparte as subvencións o Partido Popular, non? Avisa aos seus, e despois presentan proxectos que nada teñen nin que ver co turismo esgotando os cartos, non? Porque que me digan vostedes que unha subvención pensada para recursos turísticos a empreguen para amañar rotondas, deixa moito que desexar dun modelo turístico non só seu, non, que non teñen nin siquiera iniciativa para coñecer os recursos turísticos do noso concello, sino que ademais do Partido Popular, que desde a Dirección Xeral de Turismo pois tamén acepta esta proposta como válida. E digo máis, decía vostede que tamén presentan este ano unha proposta, e polo que puiden ver nos decretos, a proposta deste ano é arranxar as medianas. As medianas ao lado das rotondas. O sea, tamén recurso turístico do Concello de Cabanas, as medianas, ademais das rotondas. Ese é o valor que lle dan vostedes ao turismo. Pode dicirmo que fixeron moitas cousas con a subvención do GALP, que, por certo, descoñezo porque o GALP non pregunta por ese centro de interpretación que vostedes teñen pechado, porque máis alá de dicir que fan unha actividade, unha exposición puntual, o CIN está pechado, absolutamente baleiro de contido. Absolutamente baleiro de contido. Nin sequera en verán, cando teñen persoal de turismo, o teñen aberto. E máis, existe outras líneas de axudas da Deputación da Coruña para persoal de museos e centros de interpretación que vostedes non están aproveitando e que cando se puxo en marcha sí que se aproveitaban. Por lo tanto, non veña a dicir vostede cousas nas que falta a verdade. Seguimos. Non, disculpe, por alusión se vou a contestar. Mire, dúas cuestións moi sinxelas, porque a maioría das cousas xa expliquei na primeira exposición. A subvención por concorrencia non competitiva, efectivamente, o primeiro que chega, o primeiro que se leva. Sae no DOGA, normalmente, pois, con un mes de antelación, e hai un mes para preparar un proxecto e, posteriormente, o primeiro que o presente, lévalo. Polo tanto, é bastante sinxelo acreditar que se vostede quixera presentar un proxecto non tiña máis que presentalo moi rápido e yo adxudicaban a vostede, porque o rexistro de entrada electrónico é o que ten a súa hora, ten o seu minuto, ten o seu segundo, é indiscutible, aí non hai truco de ningún tipo. Por tanto, vostede tamén podería acadar estas subvencións sendo máis rápido que o resto de concellos en presentalas. O CIN non está baleiro de contido, xa lle volvo a dicir que está a súa exposición cando abre. A oficina de turismo sabemos todos que abre en verán porque non está aberta todo o inverno, isto é así dende fai moito tempo, e cando a oficina de turismo está aberta, o CIN tamén está aberto, de feito, incluso con cartelería, que non é máis que pedilo e ábrese o CIN para poder visitalo. E por último, en canto ás liñas de axuda que existen para persoal adscrito á musealización, lugares museísticos e similares, mire, vostede saberá perfectamente que esta liña de axudas da Deputación non é nova, xa se ven facendo de fai moito tempo, e terá tamén coñecemento de que o Concello de Cabanas non cumpría os requisitos para presentarse a esta subvención, porque teñe unha serie de requerimentos en canto ao persoal que se pode financiar, en canto a súa estructuralidade no organigrama da empresa e demais. De feito, eu penso que precisamente vostede saberá que pediuse esa subvención en 2023, se non lembro mal, e que a Deputación da Coruña pois veu denegada a subvención porque non cumpríamos os requisitos porque non era persoal estrutural. Co cal, sí, esa subvención a miramos e se non a pedimos era porque non reuníamos os requisitos. Tampouco fixo nada por cambiálo na RPT que tanto presume. Ben, seguinte pregunta, non vou enlearme máis con vostede. Sobre, no último pleno preguntámoslle polo estudo que solicitamos para coñecer a realidade das vivendas de uso turístico no noso concello. Díxonos que a empresa adxudicataria incumprira os prazos, que non presentara aínda o proxecto. 2 meses despois, segue a empresa sen ter presentado nada ou... Non, o presentou, pero fai cuestión
días, pero polo mellor incluso 2 semanas aproximadamente. Agora darase traslado aos grupos municipais. Evidentemente, pois, como saben vostedes, pois hai algunhas ausencias actualmente. Temos traballo un pouco atrasado, pero compartirase o expediente xa cos portavoces dos grupos municipais e poderá acceder ao documento da vivenda, tanto a ese como a outro do Piñeiral que estaba solicitado, que foi os dous que entraron agora recentemente. De acordo, grazas. Teñen tamén pendente desde hai 2 anos e medio a creación da Comisión Informativa de Transición Xusta. Tamén teñen pendente convocar a Mesa de Sanidade e tamén avanzar na recentemente creada Comisión de Memoria. Teñen pensado avanzar nestes 3 puntos? Cando? O que máis estábamos a avanzar era coa Mesa da Sanidade, no cal vostede saberá que remitimos un novo correo electrónico solicitando ou reiterando a resposta destes datos, que eu creo que son bastante importantes para volver a ter unha mesa, porque evidentemente nós podemos convocar a mesa novamente, pero cos datos é cando realmente a mesa convértese en útil e pode dirimir, debatir e propoñer cuestións. Sen os datos que lle solicitamos, pois é moi complicado, a verdade, facelo. Se lle reiterou, eu penso que foi senón 4 ou 5 semanas aproximadamente que se lle reiterou novamente, era o obxectivo facelo. De verdade que encantado de facer de todo, pero como xa lle dixen no anterior punto do que vostede me estaba preguntando, o que temos precisamente é traballo atrasado, estamos intentando poñelo ao día. E respecto da Comisión de Transición Xusta, da que acumula 2 anos e medio de atraso para a súa formalización? Pois hai que convocala. Íamos a convocala incluso, se non lembro mal, o ano pasado, falolle de memoria, pero algo houbo que incluso isto xa o falamos nun pleno acerca de algunha cuestión que apareceu e que houbo que movela ou algo. Máis que convocala, o que compraría sería traer ao pleno a súa Constitución, que se é unha comisión informativa, para poder convocala antes hai que aprobarla no pleno. Ben, sobre máis aló das actividades ambientais educativas como a que puido ser impulsada onte por Mar de Fábula, co alumnado do IES Breamo, gustaríanos saber se o Concello ten previsto realizar algunha actividade de limpeza na praia a vista de como está de polas, árbores e outro lixo que trouxo todo o inverno o mar. Sí, temos previsto empezar mañá precisamente outra vez. Parece que apuntamos, pero sí. Eu, en todo caso, engadiría que as actividades realizadas como onte por Mar de Fábula son importantes, son interesantes, porque o primeiro que se trata é precisamente de concienciar a poboación e facelo xustamente nunha idade temprana para concienciar o máximo posible do respecto ao medio ambiente, de non tirar cabichas ao chan, de non ensuciar con plásticos, é a mellor limpeza, é dicir, a mellor limpeza sempre é a que non fai falta ensuciar. Queda moito todavía por facer neste punto, é certo que avanzouse algo, cada vez máis xente está concienciada, por exemplo, Cabanas, pois é certo que está declarada como praias libres sen fume, iso tamén intenta axudar un pouco as cabichas e similares, pero bueno, queda moito por facer. Obviamente, logo existe outro tipo de restos que deposita o mar, neste caso como os troncos, ramas e demais, que iso xa non é tanto unha cuestión do ser humano contaminando, que iso é a propia natureza, e iso evidentemente pois non queda outros que retiralo. Pero na medida na que poidan ser diminuídos os restos humanos, que ademais non son de fácil degradación, ni moito menos, pois está importante. Por lo tanto, o noso agradecemento a Mar de Fábula por este tipo de iniciativas, por pensar en nós para poder achegarse ata aquí e dar visibilidade precisamente a este tipo de concienciación para intentar xa non ter que limpar. Por puntualizar este alegato, Mar de Fábula, polo que comentou na prensa, pensou en nós, en Cabanas, precisamente pola situación de falta de limpeza. Tamén hai que poñelo aí. Ben, vimos que o Concello de Cabanas presentou alegacións á modificación do Regulamento Xeral de Costas e queríamos saber quen as presentou e en que línea foron. O sea, quen as redactou, vamos.
As alegacións, bueno, foron presentadas por min directamente e, ademais, a situación era en canto á cuantía dos seus cambios. É dicir, neste caso, o Ministerio do Goberno, dependente do Goberno de España, o que estaba era a cambiar o regulamento que concreta, pon en marcha, por así decirlo, a propia Lei de Costas. Ben, dados os cambios que neste caso habría que tramitar, o preceptivo, evidentemente, sería realizar primeiro un axuste na lei de costas, que sería o que teríamos que facer cos cambios necesarios, e unha vez a lei este cambiada, habería que cambiar o regulamento, que non é máis que a concreción e a aplicación da propia lei. Este caso, o Goberno de España o que estaba propoñendo era facelo ao revés. Primeiro cambiamos o regulamento aplicando a normativa que a Unión Europea estaba a impoñer e, posteriormente, xa se acaso, nun futuro totalmente indeterminado, cambiaríamos a lei. Non ten ningún sentido. Primeiro cambiaríamos a lei e despois o regulamento, que é a aplicación concreta desa lei. Ademais, entre as excusas non, pero entre os argumentos esgrimidos para facelo en este orden estaba esta suposta prisa ou apuro en facelo rápido porque a Unión Europea ia abrir un expediente sancionador ao Goberno de España. Sen embargo, quedaba precisamente acreditado na documentación que esta cuestión da Unión Europea ven tempo atrás co Goberno de España e o Goberno de España, en todo caso, decidiu esperar ata o último momento para facer os cumprimentos que facían, neste caso, para dar cumprimento á lei. Por lo tanto, non, este tipo de cuestións, que ademais eran cuestións bastante sensibles, que afectaban precisamente aos límites temporais das concesións da costa, a pegada do ser humano ou edificacións postas no lugar, non se podían cambiar nun mero regulamento, senón que terían cabida un debate, eu creo, un pouco máis profundo de todos os actores implicados no tema e de todas as partes que teñan que facelo neste caso, pois entendo que xa no Congreso dos Diputados. De acordo. Ben, última pregunta, despois teño os rogos. En que estado de avance están as obras de rehabilitación do coworking e de mellora digital do Piñeiro da Madalena? As obras do coworking teñen adianto de tempo, alrededor de mes e medio aproximadamente, que estaba previsto orixinalmente que finalizarán pois igual no vindeiro mes, aproximadamente, máis ou menos. A verdade é que nese sentido, pois temos que dicir públicamente que a empresa traballou moi ben, moi diligentemente e realizou a obra cumprindo pois todo perfectamente e de agradecer, evidentemente. En canto á obra do Piñeiral, tamén tiña un pequeno adianto, non é tan significativo, estaríamos falando alrededor de medio mes aproximadamente o que conseguiuse adiantar nos prazos, e de destacar, evidentemente, porque normalmente pois un está adoitado a que nas obras haya problemas e, se acaso, retrasos. En este caso, pois temos a boa sorte de que as dúas empresas, por falar da coworking, pero neste caso na do Piñeiral, pois está a facelo, pois tamén está conseguindo aforrar tempo polo tanto, pois vai con 2 semanas aproximadamente de adianto sobre o prazo previsto, sen maiores incidencias. Ben, sobre esta última do Piñeiral, un rogo que nos preocupa o pouco control que hai sobre a execución da obra ao non estarse cumplindo os mínimos de seguridade, non hai peches, por exemplo, nas zonas de traballo das pasarelas e hai táboas con puntas tiradas hacia arriba. Bueno, rogamos que avisen á empresa para que teña iso en conta, que non haxa pois ningún pequeno incidente. Despois, outro rogo que tiñamos, entendemos que como había pleno, pois tamén tocoulle ao parque, que xa lleva facendo falta ao parque, cortar a herba. Ahora entendemos que tamén, que supoñemos que esta semana, como hai pleno, será esta semana, o paseo entre pontes, a herba pois supera a altura dos bancos. Entón, bueno, pois presumían antes desa obra, actualmente a xente non se pode sentar sin que lle pase a herba por riba. Entón, rogamos que corten a herba aí. E por último, pues, con respecto ao punto limpo móvil, que xa trouxemos varias veces a este pleno, bueno, nos seguen a dicir, a pedir que informen concretamente dos días nos que vai estar disponible en cada sitio.
por darlles unha idea, é tan fácil como poñer na web pois, do día 1 ao 5 vai estar en tal sitio, do 6 ao tal, no outro lado, e que a xente saiba onde vai estar, non? E por outra banda, na situación onde está colocado agora, o que nos comentan é que dificulta un pouco a visibilidade saíndo do día 8 cara a Estrada, sentido Coruña. Entón, que, bueno, que miren de ubicalo noutra zona. Moitas grazas. Moitas grazas. Miramos o do punto limpo móvil pola súa ubicación neste punto. É certo que, a ver, xa avanzamos no tal de telo o punto limpo móvil na páxina web publicada, a súa ruta que fai. É certo que non leva exactamente os días, senón podemos mirar de incluso editar a noticia e poñerlle máis os días concretamente e facer así cumplimento e demais. En canto á zona de obra da puntas, as zonas de obras do Piñeiral relacionado coas tablas, as puntas e similares, lle pasamos evidentemente aviso á empresa para que realice as modificacións e axustes pertinentes, pero tamén cabe destacar que na meirande parte nunha zona de obra pois xa estaba balizada moito. Pasa moitas veces tamén o mesmo que nas escaleras da praia, que moitas veces ven unha persoa, rompe o precinto. Claro, o problema, a persona incívica é a que rompe o precinto, pero o problema ten a que ven unha hora máis tarde porque esa persoa non ten por que ver o precinto ben e pode pensar que está aberto. Claro, a segunda persoa non ten culpa, a que rompe o precinto. Neste caso, nós tamén reiteramos e o facemos dende aquí públicamente que hai moitas zonas do Piñeiral que neste momento están pechadas polas obras e demais, co cal xa non terían moita xente que chegar ás tablas e ás puntas. Non quita que igual non haxa igual un marxe de mellora, sobre todo agora que chega a Semana Santa e lle damos traslado á empresa. Moitas grazas. Señora González. Solo teño unha pregunta, señor alcalde. Revisando os decretos de alcaldía, chamounos a atención o expediente 241/2026. Neste decreto atribúen funcións de tesourería a persoal do Concello que é auxiliar administrativo. Da lectura do decreto, non sei se existe algo máis no expediente, desprendese que se trata dunha cuestión de organización de traballo, por un tema dunha IT, etcétera, non? O que pasa é que é unha cuestión de legalidade e de responsabilidade de xestión de fondos públicos. O Real Decreto 128/2018 é claro, as funcións de tesorería están reservadas a persoal cualificado só de maneira excepcional e tras agotar outras vías se podería facer deste xeito. Nos gustaría saber se existe un informe xurídico expreso que avale que esta designación cumple coa disposición transitoria do Real Decreto 128, se este informe analiza realmente a imposibilidade das alternativas que marca a lei, como son o Real Decreto, como son o sea, a solicitude de tesorería conxunta ou pedir a Diputación e a xustificación técnica e quen asumiría as responsabilidades en caso, por exemplo, dun erro en cuestións de tesorería. Pode explicarnos isto, por favor? Sí, o decreto evidentemente xa explicou vostede por que o motivo e demais, e o expediente que acolle este decreto evidentemente conta pois, cos informes das áreas necesarias para realizar esta cuestión. Polo tanto, non lle podo decir de memoria todas as referencias ás que vostede me indicou para confirmarlo, pero o que lle podo decir é que os informes efectivamente contan con toda a legislación aplicable para este suposto, contan coas medidas necesarias a aplicar para facer este cambio e contemplouse tamén pois, as distintas alternativas. Polo tanto, o decreto fixose pois, continuando coa legalidade como non podía ser de outra maneira. Senón, ao expediente me remito porque xa lle digo que ten aí todo posto e está todo feito, pero claro, non lle podo certificar todas as enumeracións do informe que me dixo, pero sí que lle podo garantizar que o informe precisamente dá cumprimento á normativa vixente, que é o que importa neste caso para firmar o decreto e realizar este cambio.
Pediremos entón acceso ao expediente para ver si onde están as solicitudes de tesorería conxunta e a solicitude de intervención da Diputación. Moitas grazas. Gra- Señor Pérez Sardiña. É que vostede ten que acreditar o que acaban de preguntar e ten que acreditar diante do pleno. Non entendemos por que non o está acreditando agora mesmo. Desculpe se non teño... Sobre a cuestión da designación de tesorería, o pleno debería de ter constancia do que se está falando aquí, porque é competencia municipal, porque en principio é competencia do pleno facer este tipo de cousas. Que o fai de maneira temporal, bueno, pues esa é a súa decisión, evidentemente, pero gustaríanos que nos dese unha explicación. Gustaríanos que nos dese unha explicación de cando lle solicitou a Diputación esa colaboración, gustaríanos que nos dese unha explicación de a que se debe esta decisión, gustaríanos que nos dese unha explicación de todo isto, porque, a ver, está moi tasado pola legislación vixente como se deben de facer este tipo de nomeamentos. En última instancia, ten que ser un funcionario de carreira. Entón, bueno, pues neste caso, iso é o que pon a lei, nós non o inventamos. Entón, gustaríanos que non lo aclarase, máis do que está facendo, porque agora mesmo está escapando directamente do que lle están preguntando. Podo xa. Sí. Mire, eu encantado de intentar dar Encantado. esas maiores respostas aquí. Eu penso que, de feito, intento responder sempre a todo o que me preguntan prácticamente sen límite, non? Igual ás veces así acabamos con plenos de 6 horas. O que non podo garantizarlle é ter na miña cabeza todos os datos exactos a calquera pregunta que sen previo aviso vostedes formulen. Saben vostedes perfectamente que se vostedes queren asegurar unha pregunta no pleno con información concreta, a poden presentar por rexistro cun tempo prudencial antes e será tratada no pleno como vostede xa fixo nesta legislatura. Pero, obviamente, sen ningún tipo de previo aviso, nin aviso das preguntas que vostede, neste caso, vai formular, chegar aquí e pretender que eu teña toda a información en riba da mesa e sepa da memoria os casos e datos concretos, pois eu creo que non é posible. Mais, alá diso, eu toda a información que teño a vou trasladando. E recalco, se vostedes necesitan unha pregunta concreta moi exacta, vostede, como xa fixo nesta legislatura, sabe perfectamente que non ten máis que presentar por rexistro de entrada un tempo prudencial antes do pleno as preguntas que quere que se sean contestadas e serán contestadas no pleno con toda a información. Eu aquí mesmo, agora mesmo, en riba da mesa, son os datos que teño e son dos que eu lle fago participe. Que non vai buscar os datos, polo que entendo, non? Entón, que iso que os ten accesibles nese ordenador que ten aí tan chic, bueno, tan importante, non? Se o ten aí, e ten a un clic. Dicir, que non é algo que lle esteamos pedindo. A ver, iso que era antes que había que ir pedir o expediente ao arquivo, todas esas cousas que, vale, pois, de acordo, aquelas sí, pero que a día de hoxe esa información está a un clic. Eu podo lle decir que se reduciu o número de decretos á metade, senón a terceira parte do que se facían nos últimos tempos. Entón, é extraño, polo menos, que por parte do alcalde un decreto tan singular como un nomeamento, tan singular como ese, pois que se lle pase por alto. Vostede realmente está controlando realmente como está gobernando o Concello? Eu creo que non. Porque non é capaz de dar explicacións convincentes aquí no pleno. Se non se acorda de algo tan relevante como iso, que ademais ten implicacións importantes, pois, sinceramente, non sei o que está facendo aquí, Non é capaz de darnos unha explicación mínima. Temos nos revisamos a lei, evidentemente, como tivo que facelo vostede, supostamente, vostede tería respostas cando fixo esa revisión. Agora aquí nos demostrando que non ten esas respostas. Que quere que lle diga? As respostas hai que telas. E as respostas son moi claras. É dicir, nós esta mesma pregunta tamén a fixemos cando houve un cambio correspondente en 2019. E tivemos a resposta. Ou tivemos respostas no pleno, daquela. Que nos podían convencer máis ou menos, pero tivemos unha resposta. Vostede que directamente non nos está dando ninguna resposta. Isto é grave, Porque estamos falando dunha área moi sensible. Isto sí que é sensible e non as rotondas e os paseos
A cuestión esta das licencias, non sei que, bueno, como era, das concesións, dos límites temporais de ocupación. Iso, para vostede é sensible. Pero que cambiaron persoal, designalo e omitir o que di a lei, porque vostede ten que dar unha explicación de verosímil do que lle acaban de expoñer, e que, hoxe insisto, ten que ser funcionario de habilitación nacional, ten que ser, vale? É unha opción. Se non hai, hai que facer a consulta de deputación. Bueno, compartido, efectivamente. Despois deputación, e por último, en último caso, funcionario de carreira local. Ese é o trámite. Entón, bueno, que é unha cuestión temporal, vamos a entender por un momento, sí, pero déase de conta das funcións que están implícitas a ese cargo. Non sei, se aquí non é capaz de darnos esa explicación, nós non sabemos o que está facendo, sinceramente. E rogámoslle que tome en serio o control das contas municipais. Que non o está facendo. Isto sí que é sensible para a corporación. Seguimos. Por alusións, volvo a dicirlle que non é que non se estea facendo un control, que non lle poda dar unha explicación concreta, nin moito menos. Simplemente que non teño o papel ou a documentación aquí en riba da mesa. Vostede fai alusión a un ordenador, descúlpeme se ademais de continuar presidindo esta sesión, teño que poñerme a buscar no ordenador os expedientes, o cal podría dar algún erro na sesión ou que mire un expediente e colla un papel. Non, estas cousas non se fan así. Estas cousas se piden por rexistro de entrada as preguntas que queren ser contestadas no pleno con exactitude e se fai. Se vostede ven aquí e fai unha pregunta vamos a decir, sin ningún tipo de previo aviso, eu contestolle o que boamente podo recordar neste momento. Pero o control estáise facendo, é un tema sensible para o Concello, préstaselle a importancia que teña que prestárselle, que por suposto é a máxima, e a maiores as explicacións tamén poden darse sen ningún tipo de problema. Único que se require un previo tempo para buscar a información e darlle e formularlle a resposta con máis exactitude, que non significa que non dera aquí ningunha explicación, porque non fixen silencio nin caso omiso da pregunta. Contestei sobre a pregunta os datos que eu podía ter neste momento. Non contestou, porque vostede ten que coñecer a lei, polo menos, ou ten que ter lida, para resolver e para asinar o decreto que acabo, mentre vostede estaba contestando, estaba escoitando, pero tamén estaba vendo que o expediente é o 241/2026. Eu pincho aquí, eu non podo acceder, porque non podo acceder, evidentemente, pero vostede sí. 2026-135 é o decreto. Mentre vostede me estaba contestando, eu estaba revisando esta información, que temos acceso a ela, ata onde temos, evidentemente, o expediente non. E por iso lle preguntamos. E dicimoslle, a resposta que nos está dando é insuficiente. Cal é o problema? Non entende cal é o problema? Eu creo que sí. Outra cousa que intenta dicir, eu respondi, vostede non respondeu nada. Estamos como entramos, exactamente igual. Estamos lle dicindo a lei, non se sabe. Entón, insisto no rogo, porque parece que aínda non recolleu tampouco. Con facer espello das miñas palabras non fai unha resposta. Con dicir que isto é un tema sensible, agora, ou seja, facendo espello do que lle acabo de dicir, esa non é a resposta, señor alcalde. A resposta é, respóndame ao tema legal. Están feitos todos os pasos. Este pleno ten competencia sobre iso. Que iso é o grave, Vostede está se metendo en competencias do pleno, como fixemos antes con moción dos meus municipais. Está se pisando directamente en funcións do pleno. E aquí non lle imos pasar. Como tamén eu preguntei en 2019, exactamente igual, como estou preguntando hoxe. Entón, non sei, cal será a súa posición. Podo continuar? Sí. Vale. Ben, sobre o... Tivemos un pleno a comezos deste mes de marzo sobre o tema onde tratamos tamén o tema do aparcamento
do que aínda non fixo ou aínda non respondeu unha serie de preguntas presentadas por escrito por un concelleiro non en exercicio, pero sí coa credencial. Non estaba en exercicio, pero sí que tiña credencial. Entón, nesa discusión, o mellor, pois temos moito que decir, sobre todo para que os concelleiros aquí tomen posesión, que é unha cousa bastante complicada. Pero o que sí que lle quería preguntar era sobre o tema do aparcamento. Por unha cuestión de orde que non ten nada que ver coa súa intervención, pero permítame neste momento, de agora en diante, cando haya algún concelleiro ou concellera que abandone o pleno porque vai a ter que realizar algún tipo de marcha, o ideal sería que, por favor, o reflexe falando no pleno e co micrófono aberto para que quede constancia no acta e poida ser recollido fehacientemente. Desculpe a interrupción que non tiña nada que ver coa súa intervención. Grazas. Sí. Continúo entonces. O tema do aparcamento, bueno, aí temos moitas incógnitas. Non hai comisión de contas convocada, tampouco. Pola súa parte, deixamos unha marxe a ver se vostede de motu propio pois, convocaba esa comisión. Vemos que non a convoca, xa lle anunciamos. Imos pedir a comisión, evidentemente, imos solicitar que a asinatura dos concelleiros correspondentes, porque vostede non a vai convocar, evidentemente. Tive a oportunidade neste mes, e non o fixo, nin tampouco se comprometeu en ningún momento a facelo. Pero sobre o tema do aparcamento, sí que lles pedimos que no pleno de marzo pedimos que se lle des publicidade aos acordos, que se publicasen nas redes sociais municipais, que se informase na página web. Non vimos nada, absolutamente nada publicado. Non entendemos porque o pleno acorda unha cousa e despois de repente aparecen non sei cantas publicacións que non teñen nada que ver nas redes municipais con posterioridade, é dicir, información que ven a posteriori, que non entendemos como somos capaces de preparar determinadas cousas porque lle interesa, evidentemente, anuncialas, e outras que sí que son por mandato do pleno municipal, pois non se fai publicidade. Vostede vai cumprir os acordos do pleno en canto a publicidade dos seus acordos? Sí que se vai facer, pero evidentemente a publicidade será, vamos decir, nunha data máis próxima ao que correspondería a posta en marcha o que correspondería de Iso non é maneira o que di o habitual. acordo. O acordo di darlle publicidade aos acordos precisamente adoptados. Ben, cando podería ser un ano habitual a posta en marcha a partir do 1 de abril, normalmente, poderíase ter en conta o funcionamento do aparcadoiro e demais. Ben, chegados pretos a esta data, que xa non queda moito, evidentemente, será o momento no que, evidentemente, teñamos que facer a publicación e tamén na páxina web dando constancia de todo isto. Pero sí, claro, además, é que xa non queda outra, por así dicilo, porque, evidentemente, chegada a data, habrá que informar a xente, pois, ou ben de que non hai barreira, ou ben de que non pago, que sexa, non queda outra que informar, faltaría máis. Entón, polo tanto, sí que hai que informalo. Aínda que só sexa pola situación de informar e de avisar a xente que non ten que pagar polo de agora, nin moito menos. Eu estou falando de que non hai que levantar a barreira, pero bueno, simplemente é informar dun acordo, é que non hai máis. Xa está o acordo escrito, está todo aprobado, que está esperando? Por vostede? Porque lle diga, no, é que a ver se se fai. No, é que o acordo non di que se faga máis próximo, menos próximo, dice que se publique, nada máis. Eu non entendo as súas disquisicións. Non sei por que complica as cousas. Non o sei. Pero bueno. Tiñamos que preguntar polo destino da area que extraeron da estación, do que é a obra esta da estación de impulsión de aguas residuais situado no final da praia, na vía do tren, ao fondo de todo. Entón, cal foi o destino de toda esa área que se extreu dai? A ver, o dato exacto non lle teño exactamente se a totalidade porque claro, poderá vostede dicirme pois, que unha vez non sei que levou un cubo para casa. O que estaban a facer dende Augas de Galicia era tramitar pois, cun xestor de residuos a súa correcta tramitación para executar
a área da maneira pertinente, legal e, por suposto, verídica que correspondería. Non lle podo dar con máis precisión, pero sí que lle podo avanzar que, polo menos na súa meirante parte, era realizar unha xestión de residuos pois, cunha empresa responsable. Xestión de residuos. E a área natural tamén é un residuo? Pregunto. Non lle podo decir nestes momentos se a área natural pois, era igual de natural, se no proceso de excavación veu misturada con algo, se houbo algún proceso que evitase algún tipo de valoración de outra opción. Agora mesmo non lle teño o dato. Sei máis ou menos o que estaba mirando. Pode ser que polo que fora a área que estaban a extraer pois tivera algunha cuestión ou particularidade ou é que non o sei, non lle podo dicir nestes momentos máis información e que por iso pois decidiran tomar esta decisión, que xa lle digo que é unha decisión que toma Augas de Galicia, pero que tamén o fai neste caso coa demarcación de costas. Faino coa demarcación de costas ou de costas á demarcación de costas? Porque unha das condicionantes da demarcación de costas é precisamente conservar esa área natural, que está ademais acreditada por un estudo de Augas de Galicia, no que se establece que a columna de area desa zona ten 27 metros de profundidade e área natural menos o primeiro metro. Dígame, bueno, pues habría un xestor de residuos para o primeiro metro, pero o resto é área natural, segundo informes acreditados de Augas de Galicia. Que está facendo vostede, Augas de Galicia, xa non sabemos que máis, porque isto, que están facendo? Pois mire, nós o que facemos é preguntar e verificar como van as obras. E as propias executoras de obras, que é Augas de Galicia, e tamén a demarcación de costas, o que realizarán pois, serán os seus traballos para que estas vayan ben. Como lle digo, sí, sei que me consta que Augas de Galicia estaba en comunicación coa demarcación de costas, vostede fixo alusión a un condicionante moi concreto, moi específico, pero cando a demarcación de costas, efectivamente, polo que sexa, vamos a decir, valida a opción de Augas de Galicia, pois algo, evidentemente, haberá. Eu non lle teño aquí agora mesmo a información enriba da mesa, pero sí que lle podo decir que cando as dúas administracións están coa mesma opinión e partidarias dunha mesma solución, pois evidentemente será por algo. Sí, claro que por algo, evidentemente. Augas de Galicia decía que había 4.000 metros cúbicos, Costas do Estado dicía que había 12.000 afectados. Aí hai algo, claro, evidentemente. Non hai trazabilidade, iso está claro. Porque agora estame dicindo que un xestor de residuos. Bueno, entón esos estudos que fixo Augas de Galicia tiranse así ao aire. Interesante. O Concello non ten nada que dicir sobre isto, verdade? Sí, o Concello, por suposto, que ten que decir. O que teña que Nada. decir, pois yo di, evidentemente, a Augas de Galicia, a demarcación de costas. Que está de acordo co que fixeron, non? Non necesariamente. Non sei, Eso pero... está anticipando vostede, pero Pero estoulle preguntando. Está de acordo co que fixeron? necesito ter máis información sobre a explicación que lle vou dar para poder decir se estou de acordo ou non. Pois estou de acordo con unha parte, non estou de acordo coa totalidade. Pero déase conta que a area xa se retirou. Sí, eso non E significa vostede estaba ali cando estaban retirando a area. non significa que vai a estar máis ou menos de acordo. Vostede estaba ali cando estaban retirando a area. Eu non lles vin que dicirlle nin de Augas de Galicia que poderon vir aí tamén. Ve a Consellería de Medio Ambiente. Non sei se lle comentou esta situación. Tive a oportunidade de comentarlle esta situación á conselleira. Comenzamos as obras do saneamento do tanque de tormentas e tamén a instalación do colector novamente. E a área? Da área non hemos falado. Non falaron, verdade? Vale, interesante. Ben, pois nada máis, xa sabemos, a ver, as cousas fanse porque se fan por vontade ou fanse por omisión, é dicir, non facendo nada, que é o que é o seu caso. Non sei agora o que pensa, pero bueno. Vimos que temos coñecemento dun escrito relacionado co tema da produtividade do persoal, que é o que nos, bueno, que é iso, o escrito non é en cuestión de trazalo aquí, pero a da produtividade persoal, que é algo que sí que está relacionado co que probamos nos orzamentos todos os anos, en canto a partidas de distribución da productividade e todo iso,
Queríamos preguntar, que vai facer porque vendo que hai polémica en relación a este asunto, que medidas vai adoptar en canto a aplicación da legalidade na distribución da produtividade persoal? Nese sentido, xa estábamos traballando, de feito foi obxecto, quero recordar dunha moción neste pleno fai xa un tempo, de regularizar as produtividades que foran pois, dunha característica máis obxectiva, que tiveran en conta certos parámetros similares. Lembrará porque foi cuestión curioso de aproximadamente un ano. A raíz deso, precisamente, pois empezamos a valorar vamos decir, distintas alternativas para recoller este tipo de produtividade e o seu impacto, toda vez que, claro, é un traballo complexo porque non é o mesmo a produtividade que poida ter un departamento coa produtividade ou equiparar as tarefas e traballos levados ao día doutro departamento, ben sexa porque os departamentos a veces teñen distinta carga de traballo ao longo do ano, ben sexa porque a complexidade dun departamento non ten por que estar directamente vinculada a outro, ben sexa porque moitas veces hai expediente que depende de distintos departamentos, polo tanto, establecer e plasmar nun documento criterios obxectivos que permitan realizar esta medición e permitan levar a cabo e desempregar unha política de productividades completamente obxectiva non é doado, ni moito menos. O primeiro que empezouse por facer é, bueno, ver xa se había outros precedentes noutras administracións públicas de productividades e demais, que podría ser unha base para traballar nela, e a partir de aí, pois, ir valorando opcións e, por suposto, que todo ten o seu pro e o seu contra. Tamén non había, vamos dicir, documento máxico que fora perfecto. Eso tamén trasladouse aquí internamente, en principio, pois, neso seguiremos a realizalo. Que non me dixo nada en canto á legalidade, porque a produtividade ten uns criterios legais, evidentemente, para que se poida distribuir, porque evidentemente hai unha moción que demanda efectivamente ese reparto obxectivo. Claro, para iso hai que cumprir requisitos legais, evidentemente, bueno, e posicións legais que están moi claras, ademais. Non nos deu unha resposta. Pero, bueno, vai ter en conta logo, xa un pouco, vendo que non nos vai responder, vai ter en conta logo a compra de novas maquinaria para por exemplo, dous operarios condutores. Iso vai incluirse dentro do tema da produtividade, porque os dous operarios condutores van manexar cantas máquinas que leva compradas? Cantas máquinas son e cantos condutores temos oficialmente? Dous, non? Máquinas, cantas comprou? 5, 6, 7, 8. Que tempo van dispoñer os traballadores para usar cada unha desas máquinas? O día? Pero de que máquinas fala? Non sei, a ver, compra un cortacéspede, pide unha subvención para un cortacéspede agora recentemente, un camión, bueno, non sei que, bueno, anda con mil máquinas, non sei. Un trator, non sei que, cantos, a ver, a maquinaria neste momento alquila cortadores, temos dous condutores e non hai persoal para tanta flota móvil de automóviles, é dicir, automóviles, vehículos de traballo tal, unha limpadora tamén, agora quere comprar unha limpadora, é dicir, bueno, destas de auga, non, supostamente, foi o que a ver, hai dous condutores, entón, que criterio vai utilizar para cubrir esa produtividade? Porque para usar todas esas máquinas non lle dá tempo. Home, permítame a expresión, pero é que a última vez que mirei para conducir un cortacéspede non necesitaba ser operario condutor nin ter ningún carné especial. Vale calquer operario do Concello. E temos máis de dous. Operarios condutores que manexen o trator temos dous. Pero máis peóns que realicen labores no Concello de outro tipo, temos máis. Esas persoas poden manexar a máquina hidrolavadora, poden manexar o cortacéspede que temos actualmente, o que temos agora, digo, poden manexar as desbrozadoras, e logo, evidentemente, os condutores, eso sí, esos realizarían o traballo do propio tractor, da propia máquina desbrozadora de tractor. O traballo organízase. En todo caso,
tampouco está escrito en ningún lado que teña que usarse todo á vez o mesmo día. E igualmente, para un traballo dunha gavia, pois haberá que levar a retroescavadora, para unha limpeza dunha beirarrúa haberá que levar a máquina hidrolavadora se que nos conceden a subvención, e para cortar o céspede do Parque do Areal haberá que levar un cortacésped. En función da tarefa, escollerás unha máquina ou outra, pero non está escrito en ningún sitio que a vayamos a utilizar todas á vez. O galla que tiveramos persoal para facelo, pero non é así. A ver, xa sei que o traballo organízase, e, bueno, o primeiro que se organiza é a foto do señor alcalde co cortacéspede no campo de fútbol. Evidentemente, tamén o alcalde vale para poñer en marcha o cortacéspede, verdade? Pero vostede no desenvolvemento do seu traballo hai algo que se chama prevención de riscos laborais. Está nas funcións dos peóns ese tipo de traballos? No, porque no RPT non está establecido. Vostede está falando aquí sin saber. Iso é o que máis me gusta de vostede. Sempre se mete á piscina sin auga. É increíble con vostede, Aquí todo o mundo vale para todos. Sí, claro, hasta vostede para facer a foto, efectivamente. Pero prevención de riscos, cero. Entón, eu que lle estou preguntando algo serio. Vostede, se me quere responder de maneira seria, pois eu te respondo, se estamos de broma, pois eu tamén lle fago a broma. Non teño ningún problema. Eu traballo para unha cousa, mas para outra. Non teño ningún problema nese sentido. Entón, o que lle estou dicindo é que poña persoal a manexar determinada maquinaria, ese se cortan, ese pasa calquera cousa. Teñen dentro das súas funcións iso? Ao mellor non, e ao mellor temos un problema. Entende o que yo quero decir? Non podemos falar tan a lixeira con determinadas cuestións e o que yo estou preguntando é pola produtividade dos condutores, porque son os que están capacitados para utilizar determinada maquinaria. Non vale todo o mundo. Vostede xa sei que vai sacar a foto cando consiga un tractor, un non sei que, iso xa sei. E, bueno, ata aí vale, pero non se poña a conducilo nin a cortar, porque ao mellor temos un problema. Claro, evidentemente, o posto do alcalde non está previsto para esas funcións. Iso é así. A vostede, é que non o cobro seguro. A ver, fágame caso, A ver, é que é unha vergonza. Que me esteñan respondendo a este nivel é que é de verdade unha vergonza para calquera que apoie un goberno así. Que pensan? Que o Concello se goberna así con decir sí, todo para adiante. E despois pasa o que pasa, non? Eu sería un pouco máis prudente. Un pouco máis. Inda que eu intente facer como unha media broma. Pero non estou de broma. Quero lles decir que pensen o que están facendo. Entón, a parte de organizar o traballo, o persoal cobra por unhas funcións que son determinadas e están establecidas. Antes de comprar ao tuntún, revisen o que poden facer e o que non. Que despois por un programa temporal ven un conductor, efectivamente. Bueno, xa dinos di Manolo que vai no contratar mañá porque xa comentamos hoxe no pleno. Pero agardamos niso, ademais. De feito, temos unha praza de peón vacante e é bo momento de intentar convocala. Xa suxerimos así. Pero non nos chega cos peos que hai, non nos chega cos condutores que hai, evidentemente. Hai que recorrer a programas de subvencións, de PL e todo isto, pero tampouco chega. A ver, tanta maquinaria non podemos usala, como vostede di, para facer abrir unha gavia, pois ten que levar prácticamente todo o persoal. E que vai conducir o demais? O demais vai estar parado. Entón temos aí un problema de xestión de pasivo, é dicir, de material. Vostede verá. Pero non sei, ou pagalles máis productividade e prevé toda esa situación aos propios condutores, ou senón aquí non vai haber quen conduza todo iso, que ten vostede pensado comprar. Pensión. Rogámoslle que o reflexione. Ben, moitas gracias. Por aclarar, a maquinaria é un activo, non un pasivo. O pasivo son as deudas. Por seguir aclarando, non creo que me vera vostede nunca conducindo un tractor desbrozadora. Sí, lle podo comprar igual a foto que sexa, pero do lugar non se move, nin teño pensado eu montarme en ningún deles. Gañas non me faltan, dende logo, pero non o vou a facer nin moito menos. Discrepo vostede co que temos precisamente moita maquinaria. É unha coña. Disculpe, estou intervindo. Sí, pero o seu concelleiro está se rindo de vostede. Continúo, entón. Precisamente, cando había que abrir unha gavia anteriormente, precisamente, era o que vostede decía, ten que ir todo o mundo. Porque moitas veces ou había que alquilar unha máquina, que pode ser que sí, atendendo a disponibilidade da empresa que a alquilaba
con certas datas, ir a levala e devolvela, etc. Ou, agora mesmo, precisamente cun operario condutor e unha retroexcavadora, pode quedar a gavia aberta e que o resto da xente que antes moitas veces facíanse traballos a man poida estar adicada a outro tipo de tarefas nese punto ou noutra parte do concello. Non estou nada de acordo. A maquinaria como esta, como, por exemplo, o remolque da hidrolavadora que pedimos como subvención este ano ou similares, o que pode facer ou o que fai é precisamente facer o traballo máis fácil e máis rápido. É precisamente do que se trata. Anteriormente, pois a hidrolavadora deste concello, por exemplo, era moi deficiente. Consistía nun depósito de auga encima dun remolque, unha hidrolavadora, vamos a decir, de tamaño normal. A señora Rodríguez creo que está sentindo coa cabeza porque o sabe perfectamente. Encender unha hidrolavadora normal co depósito en riba do remolque dun tractor e darlle, e claro, todo iso que leva é tempo que se perde en preparar todo isto en vez de non estar traballando. Non ten a forza suficiente porque a auga da hidrolavadora venlle dun depósito encima dun remolque dun tractor, é por caída, é a forza que ten a auga que lle chegue a hidrolavadora, e todo iso que fai é precisamente que se poida traballar menos. Polo tanto, un remolque que veña ben preparado coa súa mangueira extensible, o seu depósito, que sexa arrancar, encher de auga e ir ao lugar, o que vai a aforrar é tempo, o que vai a facer é que sexa a tarefa máis rápida e o que vai permitir en última instancia que para un traballo que igual necesitábamos 2 persoas, como pode ser o condutor do trator co remolque e o hidrolavadora, agora pode ver unha soa persoa co este remolque e o condutor operario manexando a retroexcavadora noutro punto. Por lo tanto, pois non estou de acordo, máis alá da broma, que está moi ben, ata lle recoñezo o punto simpático do asunto, pero non estou de acordo. Seguinte pregunta, por favor. Home, non está de acordo. Eu cando que me refiro a pasivo, evidentemente refírome, por exemplo, ao carriño de luxo do Anduriño, que custou 17.000 euros. E cantas veces utilizou desde que comprou? Pois todos os días, porque o Anduriño está en riba del, co cal todos os días o Anduriño é soportado polo remolque. E ademais custou ese diñeiro, pero ese diñeiro veu na maior parte por unha subvención, co cal ao Concello non lle custou ese diñeiro. Bueno, custoulle bastante tamén, porque é o 60%, xa yo dixe, non? Iso xa o sabe. Entón, tuvo que poñer especialmente a parte de luxo, houve que pagala. A parte de luxo pagou no Concello, mira o que lle digo. En soporte, ou seña, que está aguantando Anduriño, e para o que temos un remolque, para aguantar unha embarcación. Home, non sei se está familiarizado co mundo náutico, pero os remolques aguantan a embarcación e logo úsanse para trasladar a embarcación cando teña que volver, neste caso, ao mar ou para a súa retirada do mar. Claro, unha vez é retirado do mar, por exemplo, no seu período invernal de invernaxe, xa por lóxica, por non baixalo do remolque e poñelo pois nun lugar que habería que habitalo, o propio remolque xa lle fai ás veces de lugar de garda, que ademais está precisamente especializado pola obra viva do casco do barco. Pola obra viva do casco do barco. Entón, o remolque tamén non van poder meter a auga, non? Digo eu, porque claro, tanto uso vai ter. O remolque está preparado para meterse na auga. Sí. Sí, e para navegar tamén, non? Eso xa non. Non, home, pois eu pensei que en algún momento que iba a funcionar. A ver, que non, que se está utilizando continuamente. A ver, o remolque é para carretalo dun punto, extraelo da auga e levalo ao sitio de almacenaxe, a un lugar de almacenaxe. En principio, non sei, non creo que o remolque seña máis idóneo para telo almacenado, pero alá vostede, alá vostede. Non, alá vostede. É perfecto para Sí, esa perfecto, maneira. vale, perfecto, moi ben. Perfecto, esa é a palabra, perfecto. Non, un barco non pode estar en riba dun remolque, que ademais a gran parte do ano, é dicir, casi 6 meses está fora da auga, non? Vais estar 6 meses en riba do remolque, en serio? Sí, Sí, claro. sí, vale. Moi ben. E que ademais lle digo que precisamente que non hai ningún problema, que os remolques Nada. non deste concello, é práctica habitual no sector mariñeiro. Sí, efectivamente. Práctica habitual e os barcos, pois iso, están nun sitios, en sectores mariñeiros non están encima dos remolques, precisamente porque normalmente hai un remolque para carretar todos os barcos e os barcos poñense en determinados espazos, non en riba dos remolques, pero bueno, iso é a súa opinión, evidentemente, ou do que veu no mundo, pero bueno, os demais vimos máis cousas e sabemos o que hai. O sea, non nos engane. Cantas veces carretou o Anduriño nesta... Vou ser máis explícito. Cantas veces carretou?
Mire, eu se quere estamos aquí outra vez ata as 4. Cantas veces o carretou? Se quere estamos ata as 4, pero Non teño problema, pero sabe vostede cantas veces, porque sabe o día en que se fixo entrega do anduriño, sabe o día que o anduriño foi retirado do mar, o cal me está facendo preguntas que vostede xa sabe. unha vez. O sea, para unha vez 17.000 euros. Vale. Unha vez Por iso lle digo que hai pasivo aquí, evidentemente. Hai material que é non é pasivo. certo. É Sí. unha vez, dende que veu o remolque, mentras sí, todos os días, dende esa data, está o barco encima do remolque, e cando o barco volva para o mar será a segunda, e cando pase o verán de 2026 será a terceira, Vale. e cando veña a época estival de 2027 Vale. será a cuarta. E así irá sumando ano tras ano. 17.000 euros vai dividindo. E cando vamos pois amortizando ese pasivo, ese material pasivo. O sea, fai falta comprar un remolque de luxo para usalo unha vez, 2 veces no ano. Moi ben. Esa é a súa idea de goberno. Tampouco sei por que di que é un remolque de luxo, nin que tivera... Pola cantidade, señor alcalde, ainda non se dou conta. A cantidade é o acorde e Perdoe. acondicionado para transportar ese barco. Non é o que nós quixemos poñerlle. É a cantidade, señor alcalde. Sí, pero 17.000 euros cantidade é un remolque de luxo. Non, Sí. 17.000 euros é un remolque adaptado para as medidas do barco anduriño. Ai, por favor. Se os técnicos e os orzamentos indicaron para transportar este barco, fai falta este modelo de remolque. Pois xa está, non hai máis que debatir. É que votamos hasta as 4 da tarde porque vostede non atende o que lle están dicindo. Búsqueme prezos superiores a eses 17.000 euros. Inténteo. Pois hai. Ai, non sei, seguro, seguro. O sea, da gama máis alta. Ao final xa sei que é o número 8, porque poden ver no expediente. Pero vostede puxo, ou, bueno, poñeron na matrícula, poñeron o número 7, que é o inmediatamente inferior. E hai unha diferenza que quere que lle diga. É dicir, do inmediatamente inferior, que eran 2.000 euros a 17.000, xa lle digo que hai. Xa lle digo que hai. Por iso lle podo dicir que é un remolque de luxo. Eu falo con coñecemento, porque eu preguntei. Por que nega cousas evidentes? É que non entendo. Eu non vou estar discutindo con vostede ata as 4, que me quero ir tamén. Temos, ademais, recentemente houve problemas de auga barrenta no abastecemento, no Servicio Municipal de Abastecemento de Auga. Podes indicar cales foron eses incidentes? Que aviso se deu dende as redes municipais? Que pedimos xa fai moito tempo que se avisase. Está chegando a eses problemas e non sabemos, non vemos ningún aviso do Concello. Si, se foi unha rotura que houve o pasado venres, todavía. Está reparada xa, pero ainda onte estaban falando deso e sí que estiveron purgando a zona e tal, pero sobre todo ainda hacia as Modias e por aí, todavía que é a última zona da liña, claro, naturalmente, sigue sendo, pero foi individuo unha rotura que houve aquí arriba. Foi unha rotura aquí, efectivamente. Bueno, houve algunha máis, pero esta foi a última que nos comunicaron. Entón, claro, non vemos nada no que é anunciado nas redes municipais e a xente preocúpase, porque, a ver, é un problema de saúde, de salubridade. Evidentemente, chega auga barrenta e esa auga non vale para cociñar, non vale para moitas cousas. Ainda que veña con cloro, aí hai problemas, pode haber enfermidades derivadas desa falta de vigilancia e de aviso por parte da empresa, que é a primeira obrigada, pero tamén do Concello. Que o Concello ten que dar con traslado das comunicacións da empresa. Entón, rogamos que se faga un seguimento adecuado. Xa é a terceira ou cuarta vez que o pedimos, que non se fai. Entón, nese sentido, solicitamos esa cuestión. Sobre o anuncio municipal sobre corta e saca de madeira. Ese aviso municipal a que ven? Porque entendemos que houve problemas cos maderistas, que xa non é algo, bueno, xa é algo habitual. De feito, aquí xa se converteu no oeste. Gustaríamos saber cales son os motivos. Nós temos constancia de algúns camiños que sufriron destrozos dos maderistas, consecuencias tamén diso. Queríamos explicar, que nos deran explicacións por parte do goberno. Sí que é certo que houve xa algún episodio. O aviso tenta ser, vamos a decir, xa un recordatorio xa para que a xente vaya, non a xente en xeral, senón este tipo de sectores en particular, váyase concienciando, vaya tomando coñecemento de que se vai remirar
O motivo de facelo agora é simplemente un pouco pola época do ano, e todos sabemos que pois co inverno e as intensas choivas que tivemos foi bastante complicado moitas veces para este sector facer algún traballo concreto nalgúnas parcelas ou nalgúnas fincas, e agora que empeza a mellorar o tempo, sabemos do interese de retomar certos traballos que estaban paralizados por mor das choivas, e precisamente agora que ían comenzar estes traballos e que pouco a pouco o sector estaba comenzando a aproveitar a chegada do bo tempo, facerlles un recordatorio de que existe esta reglamentación no Concello, de que existe este procedemento e de que se ia a mirar con máis lupa, se cabe, para que fixeran as comunicacións pertinentes, o depósito de fianza, similares, e un pouco xa dar un aviso a navegantes de que a ninguén lle vai a vir por sorpresa de que isto se vai a remirar. Ben, agardemos que sí. Despois tamén anunciaron aí que tiña moito traballo, tiña moitos expedientes pendentes do tema de limpeza das marxes dos camiños. A que ven ese anuncio? Agora, de repente, en 2026, despois de 3 anos de legislatura, acórdaselles que os camiños están sin limpar. A ver, constanos, é dicir, están colgando as silvas polos camiños. Aí atrás tamén creo que anunciaron que ian facer unha limpeza, un aplome xeral, pero aquí por Cabanas mesmo, nada que nos movamos, xa aparecen as silvas colgando. De feito, as primeiras que se ven son estas de aquí do Concello, que están colgando aquí no camiño tras da vila, que falaron antes, pois colgan as silvas por encima do camiño. Falaron de aplomes aí atrás, agora acaban de falar que teñen moitos expedientes sobre, o que é aplome de camiños e todo iso, pero vostedes fan algo en realidade. A ver, o que falo de memoria. Vostede o que está facendo referencia é ao ano pasado cando fixemos unha comunicación lembrando os propietarios e propietarias dos terreos a necesidade de, aplomar, achumbar as especies, neste caso arbóreas, das fincas. Sí. Non indicaba, en todo caso, que nese mismo momento ou esa publicación que fóramos ir pasarnos o rodillo, por así decirlo, non? Ni moito menos. O que estaba xa era facendo un chamamento de que o Concello iba a poñer o foco neste punto. E a necesidade e o recordatorio, porque moitas veces por descoñecemento ou polo que fora, as propiedades non só é a xestión da biomasa no interior da finca, senón que os límites da propiedade contra camiños públicos non pode ser que o árbol, por non podalo nunca, vaya caendo sobre o camiño e ao final o camiño convértese nun túnel. É o que se trata de evitar. A publicación trataba sobre todo de avisar e advertir da necesidade de facer estas cuestións para que moita xente, sobre todo xente responsable, que creo e vexo que a maioría, poida ir facendo as labores que son necesarias para realizalo dunha maneira responsable. Iso non quita que o Concello neste tempo, paralelamente, non fora facendo xa unha búsqueda de camiños na maior parte de titularidade municipal, de referencias catastrais dos propietarios, unha listaxe, unha preparación dunha documentación e que poida recibir cada propietario, se finalmente non adoita as medidas oportunas, vamos decir, un aviso máis personalizado das súas obrigas coa xestión da biomasa nos perímetros das súas propiedades ou parcelas en base a listaxe das referencias catastrais e das fincas que xa temos nun listado da súa necesidade de proceder con elas. Pois mire, rógolle que inclúa tamén a parcela onde está situado este Concello, porque, mire, biomasa para xestionar nos arribados da parte de aí, de que ven do camiño do atallo, esa é da calle de arriba, e deste camiño de aquí de Traba da Vila, a xestión da biomasa aquí non hai aplome. O seja, o propio Concello non aplomou nas súas propias propiedades. Entón, está moi ben mandarlles aos veciños que fajan, pero primeiro fajan vostedes. Inclúe tamén esta referencia catastral, porque eu vexo que os silvas están colgando encima do camiño aí abaixo, e xa non só as silvas, senón tamén árbores e todo que hai por aquí que está sen limpar. E ademais que se ve a franxa de silvas que está todo daqui, de arredor desta parcela, é preciosa, é para sacar unha foto e dicir, miren, o señor alcalde como traballa, dicíndolles aos veciños o que teñen que facer, pero el non fai o que lles pide aos veciños. Entón, iso sí que llo rogamos. Igualmente, vostede sabe que esa parcela mantense con certa periodicidade. Certo tamén é que despois do inverno que levamos, pois hai traballo atrasado de mantemento, de biomasa e demais, pero estamos no Concello e aquí
a xestión mantense incluso pois, co propio Departamento Municipal de mantemento de viares parcelas. Por lo tanto, sí, vaise manter. Mire, as silvas son deste jordo. Este jordo non é deste ano, Iso sabe o calquera, pero bueno, vostede a mellor non. Pero bueno, sabe vostede tamén que aquí vense a manter a finca do Concello con certa periodicidade e que iso tamén hai que... Desde que chegaron aquí non rozaron unha das que están aquí neste lado. Por iso lle digo que inclúa esta referencia catastral, porque é moi dado a mandarlles aos demais. Non, mandes vostede. A vostede mesmo. Iso, vamos, poño o cuño. Silvas deste jordo, señor alcalde, 3 anos. 3 anos. Estaba calculando agora, máis ou menos as que ven aí abaixo. Este jordo. 3 anos, exactamente. Seguinte. Falando de necesidade de cortar. Falando de necesidade de cortar. Pois temos aí tamén a cuestión, bueno, cando acaben de falar, evidentemente, cando poida seguir. Adiante, por favor, continúe. Eu espero, perfectamente. Adiante, por favor, siga. Coa pregunta. A única cuestión é que as dúas posiblemente teñamos ou que facer un receso Vale. e, en caso de facer o receso, non poderemos rematar o pleno ata que o receso non acabe para continuar. Eu acabo antes, non hai problema. Nese caso, adiante, por favor. Que me deixan, porque se ao mellor non me deixan, eu que sei. Como hai tanta protesta, pois ao mellor... A ver, por favor, xa que non igualimos todo o que tal, adiante, ten vostede o micrófono aberto e o turno de palabra é seu. Sí, grazas. Grazas porque, a ver, eu estaba escoitando, dixen, non sei, que se me están contestando, se están falando, non sabía nada. Os demais, pois, prefiro non escoitalo. Corramos un tupido velo. Ben, árbores de grande porte na Nacional 651. Xusto na outra banda da Nacional 651, a altura da Escola Laica, hai unhas árbores hai uns eucaliptos concretamente que están próximas a unhas vivendas aí, bueno, neste momento están moi metidas, están como caendo en riba da Estrada Nacional. Podería a demarcación de estradas solicitar a súa corta, como tamén se fixo cos eucaliptos do Gaiteiro, pero tamén lle pedimos ao Concello que lle traslade esa situación, porque son árbores de bastante porte, bastante deitadas cara a Estrada Nacional 651, bueno, algo que lle rogamos que traslade. Non sei se xa tiñan coñecemento. Sí, de feito, aí hai un expediente de xestión de biomasas tramitado polo Concello xa dende o ano pasado. Falolle de memoria porque non sei exactamente en que punto está, pero sí que lle podo decir de memoria que había algún problema non na identificación do propietario, senón no contacto coa persona para poder facerlle chegar pois, os requerimentos de corta. Insisto que estou falando de memoria, pero bueno, sí que estaba o expediente aberto, en todo caso estaba en marcha, porque se non se lle dera notificado, será publicado dunha maneira pública e se poderá levar a cabo. Pero sí, ese seguramente sexa o motivo de que estivera un pouco ralentizado. En todo caso, lle podemos dar traslado á demarcación de estradas. Sí, ben. Despois temos, bueno, coméntanos así algunhas incidencias sobre unha farola que está tamén aí na torre, que lles mandaron unha incidencia pola liña verde, podía, pois, concretamente, o día 9 de marzo, o día 17 puxeron que estaba solucionado, pero o mesmo día 17 non estaba solucionado, que estaba igual. Rogamos que se arranxe. Despois tamén nos preguntan por que se encenden, supoño que en principio esta pregunta viña cando houve os apagóns e todo iso, que quedaron farolas acesas durante o día. Non sabemos se están preparando a modificación de créditos por gasto de iluminación e incremento, pero en principio houve problemas aí con esa xestión das farolas que encenden polo día e apáganse pola noite. Teñen controlado esta situación? Sería pola cuestión de algunha ausencia ou corte do suministro de electricidade, que o que faría sería pois descontrolar o reloxo astronómico que regula os accesos e apagados. Ainda están con reloxo astronómico.
Bueno, estamos con reloxo astronómico porque, de feito, é o que máis recomendan. E cando digo o que máis recomendan, digo o estudo que se fixo na anterior legislatura en colaboración coa Deputación da Coruña, que no seu análise indicaba que había que sacar a fotocélula e o mellor era poñer o reloxo astronómico. En ese sentido, o propio documento de traballo indicaba que afortunadamente no Concello na meirande parte estaba instalado reloxos astronómicos que dan unha porcentaxe pequeniña de fotocélulas. Ben. Despois, outra competencia do Pleno, pero, bueno, volvemos ao mesmo. Cales son, cando ten previsto trasladarlle o Pleno a cesión de locais municipais, se se produce, no caso de producirse? A cesión de locais municipais do Concello En principio, sí. a unha asociación, entendo. No, a ver, en xeral. É dicir, bueno, se hai unha cesión dun local municipal, iso é competencia do Pleno, sabio, non? En principio. Entonces, as cesións, claro, son de bens. Os bens teñen que levar un expediente e todo iso. Evidentemente, se hai unha cesión, pois ten que decidilo o Pleno, nese caso. Pero unha cuestión é a cesión do local e outra cousa é a cesión do uso do local ou ben para unha É o actividade ou mesmo, ben para para... efectos do que o texto refundido da Lei de Facendas Locais, de bens, tamén no do regulamento de bens que teñen as facendas locais, hai algo diso. Revisio, en calquera caso, rógollo. Xa puxo a funcionar a auga de Laraxe? Se xa, perdón, que non... Puxo a funcionar a auga de Laraxe? Novamente xa din conta nunha intervención anterior, neste caso do compañeiro do BNG, cal era a situación e demais. Falou do episodio de que, do aprobar aquí no Pleno o amaño para a musealización. Seguimos coa musealización desde que nos dixo. Despois houve o episodio que vostede sacou unha foto abrindo unha chave. Despois ven un episodio da foto coa conselleira. Cal será o seguinte episodio? Chegará a auga? Non teña ningunha dúbida. Veremos. Non teño ninguna dúbida, pero vostede non sei que ten que pedir á consellería. Vale. Pide unha subvención para a depuradora de Valedoso. Que van facer aí? Pois mellorar a depuradora de Valedoso, neste caso... Mellorar? Neste caso, Máis? tiña... Sí, se me permite. Neste caso, a depuradora de Valedoso tiña algunha infiltración por aguas pluviais, como, a señora Rodríguez asinte, eu penso que é porque xa coñecía o problema do demais, e o que se busca con esta subvención é tentar empezar a amañar este tipo de infiltracións de aguas pluviais dentro do sistema de saneamento valedoso e pouco a pouco, con máis subvencións ou actuacións no futuro, ter a depuradora de Valedoso nun estado óptimo como é preceptivo e como debía de estar. Sí. En todo caso, resalto o esforzo precisamente de pedir tamén unha subvención para isto e de intentar acadar as máximas posibles nunha acción que o que busca é intentar acadar os máximos recursos externos, neste caso, para mellorar todas as infraestructuras municipais, intentando que nun futuro non teñamos que facerlle unha reparación de urxencia un venres ás 4 da tarde que motive o levantamento dun reparo. A ver, iso xa saben que a depuradora de Valedoso non é de hoxe, nin onte, nin antes donte. O problema era bastante grave, e por iso dá cabeza a señora Rodríguez, evidentemente, porque eles tamén xa gastaron 100.000 euros máis en amañar esa depuradora. Sí. Aquí chegou o que viña da anterior legislatura de Germán. Foi unha obra feita por Germán, mal feita, despois, en continuación, intentouse reformar ou arranxar e reparar, e seguiu igual, e agora que volven outra vez a pedir outra subvención. O sea, levamos cun problema, isto como o Pexón, como a auga de Laraxe, como todas estas cousas, non? É dicir, van todas na mesma liña. Empezaron todas no ano 2010, 2011, 2012, que tiveron unhas increíbles iluminacións, é dicir, iluminaronse as mobillas todas e amañaron unha pila de cousas. E ao final estamos en 2026 amañando todos esos problemas ou volvéndose a remendar. E con isto, rógolle que convoca a Mesa de Sanidade, rógolle que tramite a Mesa de Memoria Democrática, que está sen tramitar,
E tamén lle rogo que roce a vexetación que cubren as luces do paseo entre pontes, porque tuveron a listeza tamén de puñelas a carón do chan. E iso pois, acaba coberto da maleza. E no inverno non fan función, porque acaban tapadas. Para andar ali as escuras, que é o que lle gustou a súa obra, da que saca tamén moi boas fotos, pois a día de hoxe, nin os bancos, como dicía o compañeiro, nin as luces valen para usar. Nada máis e moitas grazas. Sí que valen para usar, evidentemente, cando entren agora os reforzos do Aprol e do PEL, van a continuar as luces traballando. En todo caso, facendo resposta á súa intervención anterior, pois tería vostede que ver que propón coa depuradora de Valedoso. Igual prefire pechala e deixar que a xente pois non teña ali depuradora e cada un pois busque a cada veciño pola súa banda. Eu aposto por intentalo e da mesma maneira que se intentou noutras ocasións chegar a ter esa depuradora nas mellores condicións posibles. E se iso é con fondos alleos do Concello en vez de con fondos propios, pois aínda mellor que mellor. Moitas gracias e levantamos a sesión.